Buenos días a todos e a todas, a corporación, e bons días tamén a quen nos está seguindo en directo por streaming. Constatamos quórum, secretario, queda constatado que hai quórum, non falta nadie do plenario. Entonces damos comenzo ao pleno do día 12 de febreiro do 26, sendo as 10:05 minutos do Salón de Plenos aquí da Casa da Cultura. Ca seguinte orden do día: primeiro punto e aprobación da acta da sesión 25/8. Alguna observación? Hola. Sí, a ver, por partes. Pida a palabra a señora Rocío Cambra. Vale, ten a palabra. Vale, nada, eu solo decir que vou votar abstención porque non estaba no anterior pleno. Ben, teño agora dúbida. Ese é o 9. Hai a seguinte acta. Vale. O último pleno, sí. Vale. Sí. Entonces non, eso Ben, está. algunha pida tamén a palabra para que me quede registrada. Eu só pedir que sempre consta que na acta escrita figure, aparte de os votos a favor, quen vota a favor ou en contra, que nesta en concreto, solo nesta, non aparece, solo aparece tantos a favor, tantos en contra, tantas abstencións, que apareza, porque ás veces non nos lembramos e para saber se efectivamente cando falan de un voto a favor foi o meu ou de calquera outra persona, non? Sí, por suposto, faltaría máis, ademais é preceptivo que conste o voto individualizado, claro. Nada. No certificado de secretaría dos acordos estaban os votos. Entón, non sei por que aquí non. Perfecto. Vale. Pois nada, recóllase ese dato que pasa en esta acta. Ben, entonces votamos a prol da mesma por unanimidade. Vale, pasamos ao punto número 2, que é a aprobación da acta da sesión do pleno do 25, e este é o número 9. En esa sí que onde decía vostede Rocío Cambra que non estaba, queda recollido, bueno, queda constatado ese dato. Algúna intervención sobre esta acta? Algúna observación? Ninguna. Entonces votamos, entendo que por unanimidade, con unha abstención, bueno, perdón, unha unanimidade non, porque hai unha abstención e votos a prol. Bien, pasamos ao punto número 3, é o expediente 1294 do 21. Como decía, este punto é a adhesión ao protocolo para a prevención do acoso laboral sexual e por razón de sexo da Mancomunidade dos Concellos de Valmiñor. Como xa expliquei da comisión informativa, isto xa é certo que debería estar de algún xeito xa aprobado, pero que quedou aí, e dende logo hai un convenio hai un protocolo da Mancomunidade que en este caso tamén refrendou Baiona e Nigrán, e nós tamén queremos adherirnos a él sin persuicio, como explicaba outro día, de que xa desde a Mancomunidade estamos traballando dun novo protocolo para que sexa máis garantista e un mellor protocolo que este, que desde logo non é o mellor, pero sempre é bo ter ferramentas e ter ademais normas que lle den garantía ás víctimas de acoso laboral e sexual, e este protocolo desde logo axuda. Entonces, lea a proposta deste punto o secretario. Bo día. A síntese do acordo é o seguinte: primeiro, a adhesión do Concello de Gondomar ao protocolo para a prevención do acoso laboral sexual e por razón de sexo da Mancomunidade de Concellos do Valmiñor, aprobado pola Xunta Xeral da Mancomunidade do Valmiñor na súa sesión de data 2 de setembro de 2021, Boletín Oficial da Provincia número 74 do 21 de abril do 2021, e que será de aplicación a todo o cadro de persoal do Concello, así como o personal con contratos temporais e de formación vixentes do mesmo. Segundo, publicar o presente acordo de adhesión no Boletín Oficial da Provincia. E terceiro, publicar o texto íntegro do protocolo na páxina web municipal e na sede electrónica do Concello, a fin de que a totalidade do persoal
poida ter coñecemento do mesmo, tanto das actuacións sancionables como da actuación que levarase a cabo en tales casos. Moitas grazas, secretario. Algunha intervención, Rodríguez? Alguén máis pide a palabra? Araúxo. Pide alguén? Vale, pide a palabra a señora Rodríguez. Está do uso da palabra. Ben, bo día. Ben, este protocolo que foi aprobado lá polo 2021 xa foi obxecto de alegacións por parte da organización do Bloque Nacionalista Galego por varias razóns, entre elas porque aquela proposta non fora posta en común co colectivo afectado, cos traballadoras e traballadores da mancomunidade, nin siquiera coa súa representación sindical. E estando constatado que as mulleres as que maioritariamente sofren varios dos tipos de acoso que aí se recollen, deberías ter participado persoal con formación en materia de igualdade, e dai tamén o documento asignado polas direccións dos CIMS dos 3 concellos daquela, pois mostrándose un malestar e facendo tamén alegacións ao mesmo. A parte de outras cuestións, este protocolo debería ademais contar co preceptivo plan de igualdade que todas as empresas deben ter, que vai acompañando e que é incluso previo, porque de aí se derivan as medidas que debe cubrir o protocolo en cuestión. E aquí nin na mancomunidade nin no concello existe plan de igualdade da empresa, estou falando, non un plan de igualdade xeral, sino un plan adaptado á propia empresa, porque estamos nese sentido, son traballadores e traballadoras. Ademais, logo, o que respecta a quen recolle, quen debe ser a persona ou o órgano que recolle a demanda ou a denuncia, que reside na Comisión de Goberno da propia mancomunidade, algo irregular, e mesmo tamén o de ter que facer un formulario, porque eso moitas veces fai desistir as persoas víctimas de acoso de facer a denuncia. Debe facilitarse fórmulas moito menos restrictivas ou ríxidas, non? Ademais, na propia Comisión de Investigación non está reflectido ou recollido que se conte con persoal que teña formación en materia de igualdade e de xénero. Logo, as persoas, ademais deso, neste momento na mancomunidade está aberto o proceso de modificación dos propios estatutos, nos que a mancomunidade propón eliminar a Comisión de Goberno, co cal vai haber un conflicto, porque se non hai Comisión de Goberno da mancomunidade, como se lle pode facer chegar as denuncias, non? Logo, este é un documento que se trae tarde, porque, bueno, polo menos desde esta formación política levamos polo menos 5 ou 6 anos traendo, cada vez que traemos unha moción en relación á igualdade ou á acción feminista, a petición de que se redacte o protocolo. Houbo tempo de sobra, non é difícil facer un protocolo de acoso e un plan de igualdade se se pon en común cos colectivos que representa, é dicir, os traballadores e traballadoras a través da súa representación sindical, e, por tanto, creemos que debería terse feito de outra forma. Deixo o seguinte para a seguinte intervención. Señor Araúxo, pida a palabra si quere. Está do uso da palabra. Vale, gracias, alcalde. Bo día. Ben, eu non vou repetir argumentario, pero efectivamente votamos de menos que un documento deste tipo, como mínimo, veña falado, discutido, non digo siquera consensuado, pero coa parte, cos traballadores, coas traballadores, coa parte sindical do Concello, non? Que é a quen vai dirixido isto, a maiores da falta dese plan de igualdade da propia empresa. Entrando no que é o convenio, no protocolo, pois, efectivamente, eu creo que aquí o que é a posible víctima non é o centro do protocolo. A víctima está fora, diluída, non, de todo isto, non? É un protocolo tamén que queda obsoleto, é do ano 21, me parece, e, por exemplo, non se fala de algo que hoxe é evidente, e que é por onde veñen a maioría dos acosos, non, e das agresións, que son os ciberacosos, é dicir, os whatsapps, as redes sociais, é dicir, todo ese tipo de acosos que veñen por esa vía,
mensaxes fora de horario laboral, por exemplo, teletraballo, traballo híbrido tamén, non? En fin, todo eso que ten que ver co mundo digital e cos acosos que por aí circulan, que neste momento, xa digo, son os máis graves, non se fala para nada eu polo menos non o vin no protocolo este, non? Entón, eu creo que é moi mellorable este protocolo. Realmente traer isto así, igual tampouco costaba nada, poñelo en común e traer unha cousa propia do Concello, pois moito mellor feita, non? En fin, vostedes decidiron traerlo así, nos, dende logo, o Manifesto Miñor vaise abster neste punto. Moi ben. Gracias. Gracias. Pida a palabra, señor Bouzós. Ten a palabra. Gracias, alcalde. Aquí el Partido Popular sí es cierto que es una pena, pero como que venga 5 años después este convenio de acoso a este concello, pero sí es bueno empezar por algo. También, como bien usted ha informado en la sesión informativa de Pleno, conforme se está trabajando y donde también estamos en la Mancomunidad, y ahí espero que todos aportemos para mejorar este convenio de protocolo para poder mejorar y efectivamente poder incluir muchísimas cosas que están desactualizadas este convenio 5 años después. El Partido Popular, así como lo hizo en la Mancomunidad, va a votar a favor. Sí es cierto que hay muchas cosas a mejorar y espero que en ese senso estemos todos unidos con los distintos profesionales del área para poder aprobar y mejorar un protocolo para todos. Sí, también es cierto que tampoco es que los tanto trabajadores como funcionarios que hay de las distintas administraciones estén desamparadas, porque hay un protocolo de Diputación donde es para poder presumir de él, y donde la Mancomunidad también ha cogido muchas ideas de ese protocolo, un protocolo donde sí estuvo trabajando también e inició, si no recuerdo mal, el Partido Socialista y el Bloque Nacionalista cuando estaba gobernando en Diputación, y creo que cada uno aquí su mérito, y donde también el Partido Popular pues pudo haber aportado. Tenemos un protocolo donde podemos tirar las administraciones locales de él, y está claro que necesitamos uno propio. El Partido Popular va a votar a favor porque por algo hay que comenzar. Mejorar siempre. Muchísimas gracias. Gracias. Cabe decir que eu expliquei o outro día da Xunta da Comisión Informativa cal era a intención deste goberno, e ao mesmo tempo reconocía tamén que isto había que haber pasado polo pleno antes, pero é certo que en ningún momento as víctimas estuveron desamparadas. Primeiro porque hai protocolos da Xunta de Galicia, protocolos da propia lei estatal, protocolos da Diputación, e tamén hasta o de agora non era preceptivo que os concellos tuveran un protocolo ni un plan de igualdad. Agora sí, por norma e por lei, temos que ter un protocolo aprobado individualmente e un plan aparte de igualdad, que é o que estamos, é o que me refería eu outro día, que estamos desde a Mancomunidade traballando os 3 concellos para facer tanto o protocolo como este plan de igualdad. E é certo que, ademais, este protocolo do seu momento se aprobou da Mancomunidade con certa premura para poder ter unha ferramenta e poder aplicalo a un problema e un conflito laboral que existía do GES, do cual se creou unha comisión a tal efecto, e que acabou con unha resolución expresa de esa comisión dirimindo sobre o conflito. Era necesario facelo. E, como digo, en ningún momento hai desamparo, porque hai ferramentas para poder erradicar e para poder perseguir estas actitudes. O Concello con isto reforza máis, si cabe, e loita contra este tipo de actitudes, e agora traballaremos, como decía, como estamos facendo desde a Mancomunidade, en este protocolo novo,
etc. Eu non vou entrar en este protocolo porque xo dixen e hai que remitirse ás actas incluso da mancomunidade ou os plenos donde eu de principio creía que era moito mellor e mellorable, pero en aquel momento era un tema que a todas as forzas políticas prácticamente lle serviu para avanzar e para salir do paso e seguir traballando en esta liña e se aprobou, pero bueno, por suposto que estamos en eso e que vamos a, en breve, supoño que breve, o que tarde o equipo redactor en facelo, levaremos a mancomunidade, pero eu creo que é necesario, xa que o temos, e aí, ademais, eu teño que recoñecer que daba por feito de expliquei xa que isto había pasado por o pleno destas cousas que e aí quedou, non? A acta, a resolución feita sin ese trámite, e eu creo que é necesario e eu vou traelo. Gracias. Pidan a palabra, sí, por un plazo de 2 minutos. Sí, ten a palabra, señora Rodríguez. Ben, non se ve, todas as forzas políticas non están de acordo, de feito, de negar, con toda, pero non está funcionando. Non funciona el micro. Volvo a... Ben, digo que non todas as forzas políticas... Espera. Hai que esperar. Non, pensei que estaba funcionando. É que tarda moito a... Ben, decía que non todas as forzas políticas, o BNG presentou unha batería de propostas, entre elas que naquel momento non houbera tempo suficiente por parte das forzas que non eran parte da dirección da mancomunidade, daquela comisión de goberno, para facer o traballo de mellora dese documento. En todo caso, outro día vostede dixo na comisión informativa que agardaba ou non lle gustaría entrar nun debate político con este tema, pero es que o debate é precisamente político. O mínimo teria ser traer aquí unha adaptación deste protocolo ao noso propio Concello e poñelo en común cos traballadores e traballadoras do mesmo, que é a quen lle compete. Eu non sei con quen están vostedes traballando esa proposta, mas se non o están facendo coas persoas que van a ser as que teñan esa ferramenta como garante da súa saúde tamén moral, pois tampouco será todo bo que debería. En todo caso, non vale todo, o copia e pega non sempre ou non serve para garantir dereitos, e isto é unha mala copia do que había na Deputación. O que se fixo na Deputación é certo que se fixo con moita colaboración, con moita colaboración técnica, con moito asesoramento, e dende logo o que se fixo na comunidade foi unha copia cutre de aquel protocolo. O máis importante, e iso non quero dicir que aquel tampouco non sea seguramente mellorable, o máis importante dun documento como este, o seu maior valor é que é un proceso garantista, e por esa razón, desde o ano 2020, cando menos que eu lembre, en cada moción neste pleno que tiña que ver coa igualdade, puñamos un punto, elaborar un protocolo contra a discriminación e acoso laboral ou sexual para o Concello de Gondomar, posto en común co colectivo que afecta a traballadoras e traballadores, coa súa representación sindical e que conte con participación de persoas en materia de formación de igualdade, e puñamos en concreto dos traballadores do propio CIN. Pola experiencia non é difícil facer isto se se quere, é unha cuestión política, sí, unha cuestión de vontade política, chega a estar con anos de atraso cunha proposta deficiente para cubrir o expediente. É triste, o BNG vai votar abstención porque non nos queremos opoñer a aínda que sexa malo asa algún, pero dende logo non é o que debería. Gracias. Moi ben, só decirlle que, bueno, o debate político, por moito que se pida, sempre se aproveita a ocasión. Eu expliquei, pero déxeme falar a min, estou agora do uso da palabra. Eu dixenlle claramente que vostede dice que podíamos aproveitar a ocasión para modificar este protocolo. Non se pode. Este protocolo ou facémolo novo desde o Concello ou non podemos modificalo. Hai un protocolo que se aprobou da Mancomunidade do Valmiñor, donde os concellos que estén de acordo con el se poden adherir ao mesmo, pero literalmente. Non é coller e facer outro. Se facemos outro, temos que facer un novo. Entonces, ou nos vale da mancomunidade que aprobamos da mancomunidade e que, ademais, aprobado por maiorías, que a abstención do BNG, me parece moi ben, pero foi aprobado por os partidos ali con representación e por maioría, e ese protocolo agora se incluye o Concello de Gondomar mediante un procedimento de adhesión, non vale modificación. Por lo tanto, estou dicindo que estamos facendo e que están traballando desde a mancomunidade o presidente dun novo protocolo e dun novo plan de igualdade como é preceptivo agora, e chegará un momento onde se abrirá, por suposto,
ese protocolo, debate dos funcionarios, sindical, etc. Deixemos traballar a quen está traballando en eso e, desde logo, vendrá un protocolo e un plan de igualdad seguramente moito mellor que este. Mire, vostede mismo o decía, non? Decía, este protocolo é unha copia do da Diputación, unha copia mala da Diputación, e tamén decía, e por certo, da Diputación era moi mellorable. Que non dicen que non fora mellorable, non Bueno, dicen que sea la panacea. non lle vou a recordar que xo sabe quen gobernaba a Diputación cando se aprobou o protocolo, vale? Entonces tamén hai que reconocer moitas veces que todos cometemos erros e todos podemos mellorar as cousas, porque co paso do tempo de algo nos vale que vamos mellorando, vamos aprendendo e vamos corrixindo os nosos errores. Daquel momento a Diputación elaborou un protocolo que estou seguro que pensou que era o mellor protocolo. Non sei, non lembro se co apoio do Partido Popular, da abstención, etc., pero aprobouse. E cando trasladamos a Mancomunidade, o concelleiro responsable que o levou a cabo, pois tirou dese protocolo que xa ben se decía que non era o mellor do mundo, pero se fixo. Bueno, hai un protocolo, non sei se vostede estaba en ese momento do pleno da Mancomunidade ou non lembro, pero si mira as actas encontrará ademais o meu testimonio totalmente en contra deste protocolo. E o dixen ali, que non era un protocolo bo, que non creía, entre outras cousas, que había que publicalo dos diarios oficiais e non se había feito e tal, pero bueno, a voluntade de todos en aquel momento era tirar para diante e non iba a ser eu quen impedira de pôr encima da mesa unha ferramenta que podía ser utilizada para incluso garantizar os dereitos e a integridade física e psicológica dos traballadores da Mancomunidade. Se aprobou e xa está. É certo, vamos a facer un protocolo novo, vamos a traballar en eso e se vai a abrir todo o diálogo posible. Vamos a mirar hacia adiante, témolo, vamos a aprobalo hoxe, vamos a publicalo e xa temos unha ferramenta máis. Damos por feito eu primeiro que hai que seguir avanzando en isto e que hai que corrixir e que hai que facer un protocolo novo e un plan de igualdad. Un plan de igualdad que, como ben decía vostede, non se pode confundir co plan de igualdad do CIN, que ese sí que o temos, etc. Vale. Entonces eu, pois pido aprobalo e empezar a traballar como se está facendo dun novo protocolo e dun plan de igualdad. Gracias. Había pedido a palabra aparte, non sei se a pedir a señora Bouzós. Sí, tengo a palabra. No, solamente que estábamos viendo y hay una errata en el punto primero donde se pone Valmiñor aprobado por a Xunta Xeral da Mancomunidade do Valmiñor na súa sesión de data de 2 de setembro do 2021. Aí foi cando se aprobou. Ese pleno foi el 2020. 2 de setembro de 2020. Sí. En la argumentaria lo tienen bien, pero sin embargo en el punto 2 está mal. Se aprobó en el pleno fue en el 2020 y salió aprobado en el 2021. Vale. Es 2020, es lo que hace. Muy bien, eso. Aclarado ese tema, secretario. Bueno, ¿alguien máis pide a palabra ou sometemos a votación este punto? Bueno, pues entonces votamos a adhesión do protocolo para a prevención do acoso laboral e sexual por razón de sexo da Mancomunidade do Valmiñor. Votos a prol do mesmo. Abstencións. Queda aprobado con 2 abstencións, secretario. Pasamos ao punto número 3 da orden do día, perdón, número 4. Perdón, número 5. No, 4, perdón, o 4. Que o expediente 1525 do 23, inadmisión do recurso de reposición interposto por José Antonio Araujo Quintas con data do 24 de 7 do 25 contra o acordo de aprobación do borrador do texto do convenio entre o Consorcio de Zona Franca de Vigo e o Concello de Gondomar para o desenvolvemento e execución da fase 2 do proxecto sectorial do polígono industrial da Pasaxe. Lea a proposta e dou a palabra ao secretario municipal. Pulse aí, secretario. Perdón, xa está.
ten a palabra por tiempo Neste ilimitado. caso, a proposta deriva do meu informe da Secretaría, onde se propón a inadmisión de Antonio Araujo co seguinte síntese. Inadmitir o recurso de reposición interposto por Xosé Antonio Araujo Quintas en data 24 de xullo de 2025 contra o acordo de aprobación do borrador do texto do convenio entre o Consorcio da Zona Franca de Vigo e o Concello de Gondomar para o desenvolvemento e execución da fase 2 do proxecto sectorial do polígono industrial da Pasarse ao tratarse dun acto de trámite non susceptible de recurso. Segundo, notificar o presente acordo ao interesado. Gracias, secretario. ¿Algunha intervención a este punto? Señor Araújo. Alguén máis? Pide a palabra de momento. Nadie máis. Vostede tamén, señora Rodríguez? No. Sí. Señor Fernández. Ben, ten a palabra a señor Araújo. Vale, gracias, alcalde. Ben, eu, como resulta evidente, as cuestións que presentamos deste tipo, os concelleiros, os cargos públicos, sempre teñen, polo menos no noso caso, sempre teñen unha dupla intencionalidade, digamos, non? Unha é, digamos, a estrictamente administrativa, que non é algo que nos teñamos que ser versados nese asunto, vale? E a outra sería que a nos realmente nos interese a cuestión máis política dos asuntos, non? Entón, na cuestión administrativa, pois, eu non vou discutir aquí un informe do señor secretario, só faltaría, pero na cuestión política sí que creo que o noso recurso tiña un valor engadido, e era o valor de advertencia, se se quere ver así, ou de proposta, non? Que ao final houve tempo incluso para ser recollida no seguinte pleno que despois hubo, cousa que non se fixo. Por lo tanto, nós seguimos pensando en que o valor político dese recurso sigue intacto e, por lo tanto, nos imos rexeitar a proposta da alcaldía. Gracias. Gracias. Señor Fernández, doulle a palabra a vostede para ir alternando un pouco. Gracias, señor alcalde. Bo día a todos. Bueno, nós, neste caso, non pretendemos nunca discutir o que informe do secretario, porque, como xa manifestei na comisión informativa, nestes asuntos non somos letrados como para saber de todos estes asuntos, non? Pero sí que o que voto un pouco en falta, e xa tendo en conta esta proposta que nos fai o alcalde aquí, é que nos presentamos tamén outro recurso de reposición contra o acordo do regulamento do lixo, e non se trouxo a pleno tamén, é dicir, seguindo o mesmo criterio que tamén é de inadmitir ese recurso, tamén debería vir a pleno. Entonces, non sei o motivo polo cal non se trae a pleno ese asunto, non? Entrando xa no tema deste do polígono da Pasarse, ao igual que Araújo manifesta neste recurso todas as dúbidas, todas as cousas extrañas que nos notamos xa e que manifestamos xa cando foi o punto de aprobación neste pleno, nós tamén presentamos alegacións a este convenio que van máis ou menos no mesmo senso no que Araújo fai este recurso contra este acordo. Entonces, nós, non vamos a valorar, non vamos a entrar no fondo da cuestión, e tampouco vamos a intentar valorar o informe do secretario, que consideramos totalmente válido, pero nós neste caso vamos a absternos. O que si lle pedimos ao alcalde que no próximo pleno tamén traia a pleno a inadmisión que a proposta que fai o secretario no seu informe do recurso que presentamos á taxa do lixo. Gracias. Señora Rodríguez.
Ten a palabra. A ver, non deixa de ser estrano que se inadmite e non se pode, por tanto, entrar no fondo da cuestión que plantexa o recurso, veña a pleno o debate de si aprobamos ou non aprobamos a inadmisión. A pregunta que eu faría é: e se agora saíra a maioría de votos en contra da inadmisión, entón admitiríase? Non deixa de ser un pequeno contrasentido, non? En todo caso, na mesma liña que a intervención anterior, o BNG non presentou un recurso, presentou alegacións, que por certo ainda tampouco non se contestaron, a este convenio con Zona Franca, a ese convenio que nos falábamos de que era un contrato leonino, que puña unhas condicións que deixaba, pois a verdade, en bastante mal lugar o Concello, con moito risco, e que é lesivo para os intereses deste Concello. O recurso presentado por Manifesto Miñor vai nesa liña e, por tanto, compartimos a súa argumentario. Non son eu tampouco quen para dirimir si procede ou non procede que o recurso se presente, si ten dereito á admisión ou non, pero en todo caso nos parece lexítimo o que di o recurso e, por tanto, por parte do BNG nos vamos a votar en contra da admisión porque creemos que se debe admitir para poder debater. En todo caso, se non hai razóns para estimar, por exemplo, alegacións presentadas polo BNG que van nese sentido, algunhas en outro, pero vamos, creo que todo o que se debateu aquí por parte da oposición en canto a ese convenio era bastante coincidente, pois se se van a rexeitar as alegacións porque non há lugar, porque non lles parece que teña lugar, pois tamén poderán rexeitar o recurso de reposición e ademais como se presenta diante de quien preside este plenario, pois dentro a potestade como en outras ocasións para rexeitalo e xa está. Eu sigo sin entender moi ben o mecanismo este da inadmisión, porque non entendo que ocurriría se votáramos maioritariamente en contra de inadmitilo. E sería unha perda de tempo nese caso. Bueno, en todo caso, gustaríanos tamén saber cando se van a responder, se van a responder as alegacións presentadas, neste caso polo BNG, a este propio convenio, como vai quedar convenio. Hai documentación, o expediente, vimos, pero non vemos que haxa aí nada ainda nese sentido, e se ven, aparece por aí un borrador de unha modificación do convenio inicial, un documento, ademais non é un PDF, un documento Word que está por aí. As modificacións que se lle engaden non son significativas a respecto do que aquí se plantexou, por tanto parece que o convenio vai quedar exactamente igual. Nada máis. Gracias. Bueno, déxame vostede a min abrallada. Hai por aí un Word dun convenio de borrador por aí como si por o río abaixo vai, non? Convenio. Non, claro, despois as alegacións se van a contestar cando proceda a contestar, cando teña que vir a aprobación definitiva do convenio. Van a vir as alegacións ou ben estimadas dentro do propio convenio que se trae a aprobación definitiva ou ben desestimadas. A ver, isto é dereito administrativo, tampouco hai que inventar nada, non? Está así. Eu non vou entrar nun debate xurídico nin semántico de que proceda ou non proceda. Hombre, señora Rodríguez, os que estuvemos da comisión informativa outro día, creo que o que vostede acaba de decir aquí o dixen eu, como que non inventa nada, o dixen eu, dixen común máis, aplicando o sentido común ao marxen da política. Digo, hombre, ali, por exemplo, estaba o secretario e esgrimiu as súas teorías diante de todos vostedes ca oportunidade de que lle poderan preguntar de que iba a pasar, se se admitía ou non se admitía, e dependía do voto e tal. Pero, bueno, aquí o teñen agora tamén para que poida explicar. O que sí é certo é que se hai un informe do secretario municipal e marca unha liña de traballo indistintamente de que teña máis razón, menos, non a teña, tal, pois nós temos que traelo así. Eu creo que ali xa dixen tamén un pouco cal era o meu sentir, como me gustaría a min proceder, pero non marco a liña de actuación, marcan os funcionarios de habilitación nacional en este sentido que son os que planifican.
E, bueno, entonces estamos en este punto, non? Decía Araúxo tamén que isto el entendía que se inadmitira, pero que, bueno, que para él ten un valor añadido. A ver, ten un valor moral, señor Araúxo, romántico, seu, porque o fixo vostede e é o autor intelectual do recurso. Entonces, hombre, pois é verdade que o fixo con todo o cariño do mundo e que tal, pero sí que é certo que hai unha cousa que é que os técnicos do Concello lle dicen que non, a vostede, bueno, a ver, eu non sei se o queren ou non, alá vostede. Se quere eu a salir doy un abrazo. Tampouco se me... A ver, se daqui vostede vai a marchar unha depresión, pois nos damos un abrazo que dure, espere, hombre, vale, pero déxeme falar a min, que agora a política ten os tempos, agora tócame falar a min. Entonces, quero decir, é moi obvio, procede a inadmisión, eu non entro máis, pero valor, pois, ao momento que se plantexa isto, pois non se dá, non? E despois decía, e tamén decían antes, claro, non podemos confundir as alegacións co recurso. As alegacións son unha cousa e o recurso é outra. Aquí o que estamos tratando agora é o recurso, que o recurso pode ser admitido ou inadmitido, e se se admite pode ser estimado ou desestimado. E en este sentido, as alegacións son outra cousa. Tamén poden ser admitidas ou non, pero chegará un momento que trataremos e falaremos das alegacións. As alegacións teñen que resolverse por lei, evidentemente, antes de traer o convenio a súa aprobación definitiva, a inclusión das mismas ou a desestimación ou que sexa. Entonces, para cando proceda do seguinte pleno ou tal, ven o convenio, teñan por seguro que van a vir as alegacións resoltas dunha maneira ou outra. Aquí o que se plantexa é isto. E respeto por contestar, ainda que está un pouco fora do punto da orden do día e tal, pero para que o sepa, o seu recurso do lixo ou os recursos que plantexe teñen o seu procedimento e os seus tempos dentro dese expediente. Entonces, teña por seguro que o secretario, que é a súa función, ademais, velar por a seguridade xurídica deste Concello, de decir que as cousas hai que facelas de acordo á lei. Entonces, el mismo será quien me dirá a min como hai que proceder ante esa situación. E chegará un momento que vendrá inadmisión ou admisión ou que proceda, pero agora estamos en isto, non? E eu que queren, aquí a verdade, saben que hai unha cousa, ou votamos en contra do informe do secretario e de alguna maneira rompemos as reglas de xogo do dereito administrativo, pois índose ao marxe do que os técnicos do Concello dicen, ou lle facemos caso. E en este sentido, pois eu voulle facer caso e vamos a votar a favor de inadmitir en base a ese informe. Non é un criterio político, é un criterio técnico e non hai máis marxe de maniobra, indistintamente que cabe recurso, que se poida discutir, que se poida tal. Pero, bueno, facer outra cousa sería declararse rebendía totalmente ante o sistema xurídico, non? E entonces non sería moita... Quero decir que Araúxo ten os seus mecanismos de alegación, de protesta, de impugnación, pero que nós, evidentemente, como goberno, e se estuera da oposición faría o mismo, ou máis tendría directamente, non entraría no debate, ou seguiría a línea que marca o secretario. E en ese sentido, por eso non lle dou máis recorrido a isto, porque, bueno, aquí o teñen. Eu creo que se lle explicou da Xunta da Comisión Informativa, e eu tampouco quero someter ao secretario a un debate político, evidentemente, de que empecen a preguntar e a contestar, porque non se trata deso. Pero calquer dúbida ou calquera cousa que lle aclare, el está do uso da palabra para decir, para ratificar, para desdecir, e en ese sentido eu estou seguro que tamén o fai desde un contexto totalmente xurídico e punto. Pero, bueno, remato, non me quero liar con isto. Si queren preguntarlle algo repito, sin entrar en un debate moi político, porque ao final un funcionario tampouco non é o del, pero estou seguro que yo vai aclarar. E se non, pois, tamén o que digo sempre, teñen as portas abertas para ir a falar con el
a acabar ou en calquer momento, e a mellor sentados pois o explica e se entenden as cousas, e a mellor hasta son capaces de ustedes facerlle entender a él, que moitas veces tamén pasa. Vale? Bueno, non sei se alguén máis quere a palabra en este punto, se votamos. Ben, sometemos entonces este punto a votación. Nada, inadmitir o recurso de reposición interposto por o concelleiro Antonio Araúxo en este senso. Votos a prol. Ben, abstencións. Queda en contra. Perdón. Vale. Abstencións. Es que pensei por un momento que... PNG, manifesto Miñor? En contra. Dos en contra. Ben, nós votamos a prol. O PP se pon de perfil como é preceptivo nestes casos, que non vai con nós, e... Non o tomen... A ver, non o tomen como un ataque, que eu dixen... Non, para nada, eu dixen antes exactamente que eu faría eso, ou máis tendría, porque non entraría en ese debate, con informe do secretario votaría a favor. Non estou dicindo para nada eso, estou dicindo, vostedes absteñen, fan ben, é o normal, é o voto que se espera nestes casos. O que non se espera é votar en contra dos informes técnicos, iso sí que non se espera. Pero bueno, que é onde quería chegar eu. No, porque non é unha alusión personal, é unha alusión directa, e como alcalde eu podo decir que non estou de acordo co BNG manifesto, votei en contra pois de votar. Entonces, como digo, usted pode decir o que queira deste goberno, pero eso non é unha réplica, porque non é unha alusión personal, é unha... aproveite o que queira, pero é dicir, o que dixe non é nada non, é unha obviedade, punto. Pois logo do uso da palabra en outros puntos aclaro o que queiran, pero está máis que aclarado, o voto é público e todo o mundo sabe o posicionamento de cada quen, punto. E non lle vou a decir eu máis, logo contesto cando me volva a tocar ese tema. Bueno, pasamos ao punto número 5, e é un expediente tamén o número 44/2022, e a aprobación do texto do convenio para a asunción pola Administración Xeral da Comunidade Autónoma de Galicia da convocatoria de desenvolvemento dos procesos unitarios para o acceso á categoría de policía e o seu corpo da policía local, as prazas de auxiliar, etc. Bueno, o que se trata aquí, sin máis, ustedes saben, isto é un puro trámite. A Academia Galega de Seguridade e a Xunta de Galicia ten a competencia en seguridade, e en este caso unha academia onde coordina e onde traballa en este sentido, e os concellos, por a lei de bases, pois poden sacar as súas prazas dentro do que é a tasa de reposición e todo eso, indistintamente de que firmen convenios con outras administracións para que sexan elas os que leven a cabo o proceso de convocatoria e tal. Moitas veces se fai a través das diputacións, outras veces se fai a través da Xunta, e en este caso o habitual é que todos os concellos firmen un convenio marco ca Consellería de Presidencia, de Xustiza da Xunta de Galicia, e que sexan eles desde a Academia os que convoquen evidentemente ese proceso selectivo para policías, para promoción interna, auxiliares e demais, ese proceso, e nós decimos, vamos a sacar 2 plazas, e eles, dentro da convocatoria masiva de todos os concellos de Galicia, pois suman as plazas de cada concello, sacan 40, 60, 70, e a partir de aí, cando tiñan a lista de aprobados, pois nos dicen: Gondomar, de los 2 que tedes, vos mando para lá a este e a este. Entonces se encargan eles de todo. Vale. Para iso hai que firmar un convenio de colaboración cada X tiempo, e en este caso toca. Eu creo que é bo, como dixen no seu momento, que a Academia se encargue de todo eso, así evitamos nós de desgastar tribunales, de andar a pedir as pistas para facer as probas físicas, bla, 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 todo ese rollo. Bueno, PP xa non lle digo nada, porque xa teñen aí do propio grupo unha persoa que non teño nada que explicar, e deso sabe de sobra, xa lle diría, hai que votar a favor, hai que votar en contra sin problema ningún, porque sabe como vai isto de sobra. E os demais expliqueille que consiste en eso. Entonces, o punto, por ir ao final xa directamente, xa vou ler eu, que o teñen por aí. Onde está o secretario? Vamos a ver.
Convenio de Zona Franca, no, espera, este. 5. Bueno, será o de sempre. Isto, aprobar o texto do convenio, acordar a delegación da Administración Xeral Autonómica, facultar expresamente ao alcalde presidente pois, para firmar este convenio, unha vez que se aprobe aquí, dispor das publicacións e todo o que haya que facer e darlle traslado á Secretaría Xeral. Non quero ler de todo porque son 2 follas. Teino aí. Aprobalo, mandarlo e adherirse a este convenio e que sean eles os que fagan o proceso, que en este caso nos temos en proceso de selección unha praza de policía que está vacante, que está pendiente de que se cubra. Ahora, cando eles saquen a convocatoria, xa lle mandamos todo, e tamén no caso dos auxiliares de policía sempre tiramos deles. De feito, por un exemplo, luns empezan 2 por un período de 4 meses que se pediu e os manda a academia indistintamente da súa lista que teñan e demais, e eso. Algúnha cuestión este punto? Non? Aprobamos entonces por unanimidade, secretario, adherirnos a este convenio unha vez máis. Creo que son 4 anos, non? 4 máis 4. O sea que para o próximo convenio eu xa non estaría aquí. Bueno, pois seguimos e onde puxen o orden do día? Perdón, aquí. Pasamos ao punto número 6. Damos conta dos decretos do mes de decembro do 25. Bueno, é dación de control. O punto número 7. Damos conta tamén dos decretos de xaneiro do 26. O punto número 8. Damos conta, informamos e remitimos de remitir ao Pleno da Corporación por parte do Departamento de Intervención a información toda do mes de febreiro do 26. E despois do punto número 9, pasando xa ao parágrafo de mocións, rogos e preguntas, o punto número 9 é unha moción que presenta o Partido Socialista, unha moción sobre a solicitude á Xunta de Galicia para a resolución do expediente de declaración do certamen de rondallas de Reis do Concello de Gondomar como festa de interese turístico de Galicia, que xa está en trámite, e declarar as rondallas como ben de interés cultural, o sea, un BIC. Doulle a palabra á concelleira Rocío Goberna, quen vai a leer sí. El Partido Popular, como presentó también una sobre este sentido, tenemos una enmienda. No sé si la tenemos que presentar para que sí. ya antes de la lectura o después nos da igual. No, si quere enmendala, ten que presentala. E cal é a enmenda? Perdón, no, le iba a dar el escrito. Nosotros lo que queremos hacer es... sí, espera. Añadir 2 puntos nuevos al acuerdo y modificar el punto 3 por el punto 5. Le doy la enmienda y así lo ve. Seguimos manteniendo los 2 acuerdos que tienen ustedes. Modificamos el punto 3 suyo, ampliando nosotros el 5 y queremos poner 2 puntos a mayores que sería de nuestra moción. Le presento. Xa me perdín. Así nosotros retiramos la nuestra. El punto 3, que es el vuestro. No, Dios, mira, es esto. Nosotros ampliarlo. Es que sería el punto 5, ¿sabes? Ampliarlo. Y metemos a mayores estos 2 que son los nuestros y mantenemos los 2 vuestros. ¿Lo veis? Bueno, medidas.
Está añadir e este modificar. Sí, é o mismo. Es el mismo. Y mantenemos igual los dos vuestros. Vale. Nos decís si... Bueno, esto... Estamos mirando a emenda que presentaría o Partido Popular. A nosa moción exactamente non é a palabra. É a mesma moción que presentan vostedes con unha parte a maiores que nós lle añadimos que é referente a Gondomar. Entonces, para non facer unha moción demasiado extensa e con moita literatura, que ao final o que ven a decir é que se declaren as rondallas de interés turístico, etcétera, tal, un BIC, como un bien inmaterial, cultural, que é o que pedimos nós tamén na moción, a nivel gallego, a nivel xunta, e despois, a parte de todo eso, nós estamos instando a Xunta de Galicia a que resolva o expediente de tramitación que nós levamos 2 anos ou máis, e intentando conseguir que a Xunta de Galicia nos declare o certamen de rondallas de Gondomar como un certamen de interés cultural e turístico de Galicia, porque entendemos que é o único certamen de rondallas senlleiro que hai da comarca, que levamos 40 e tantos anos, que se fai aberto das vías públicas con desfiles, con cruce de bandeiras, que é o único sitio onde se fai, e despois de Gondomar apareceron as rondallas. Me explico, é ironía. Primeiro estaban as rondallas de Gondomar e despois apareceron as rondallas en outros sitios, copiando en moitos casos malamente o que tiña Gondomar, porque como de Gondomar non hai ningunha rondallas, por moito que queiran. Son as rondallas que discurren por un vial, desfilan, cruce de bandeiras, piques de bandeiras, que iso non se dá en ningún sitio, o de piques en bo sentido entendido desde o punto de vista cultural. Non vou a decir nada a vos que non sepades que aquí en esta mesa hai moitos rondalleiros. Entonces, a partir de aí, pues empezaron a copiar, ¿no? E últimamente, pues aparecen copias malas de certamen de rondallas por todas as esquinas, hasta dentro do propio concello, fíjate. Eso vai para Ángel, así, ¿no? Bueno, non é unha copia mala porque van as auténticas e dignifica o certamen, pero é certo que comparar o certamen de rondallas con despois isto, entonces que buscamos? Buscamos, a nosa xunta nos leva pedido 20.000 cousas, e eu denoto, ou creo, e sinceramente o digo, é sin acritude política, que lles costa un pouco reconocer que Gondomar é a capital das rondallas, porque claro, está Mos, está Porriño, están outros sitios onde os intereses non son os mesmos, non? Entonces, declarar a Gondomar este recoñecemento que nós ademais nos adiantamos, non por nada, porque tiñamos os mimbres para facer esta cesta, pois agora nos dan largas, nos piden máis informes académicos, informes de reportajes fotográficos, informes de non sei que, e o único que tiñamos este ano era un pouco que nos dixeron que de alguna maneira iba a haber olleadores polo certamen que iban a adverar si realmente o certamen de Gondomar era como nos lle decíamos, non? E que merecía entrar dentro desos parámetros culturales. Non sei se hubo olladores ou non, eu non mirei a nadie se nos presentou, tampouco mirei por aí xente con traxes negros e gafas de sol. Entonces, non sei, pero que sí é certo que teñen todo encima para resolver. Entonces eu creo, sinceramente o digo, que aquí tiñamos que puxar todos para que Gondomar fora declarado, pois eso, unha festa de interese turístico de Galicia, e que foran as rondallas, porque temos 43 anos
de rondallas, con moita historia, con un certame moi potente, e sería tamén, eu creo que sería injusto que o levara calquer outro sitio. Non quero dar un nombre, pero sería injusto porque isto é a Universidade Cultural de onde saliu o mundo das rondallas, queiran ou non. Por certo, da película puderon facernos un pequeniño oco, pero puderon facernos máis. Pero, bueno, ainda menos mal que por aí se colou Chaín e así, pero, bueno, puderon escoller Chaín en vez de Pontellas para a rivalidade. Bueno, a película non a mirei, por iso non quero tampouco... A protagonista é a abuelita, que é Rosa, que... Bueno, sí, pero... Bueno, pero ganou a pulso ela, non foi porque nadie lle dixera que Gondomar tiña que ter protagonismo, ganou ela a pulso, non? Entonces, bueno, o lado positivo, xustamente me engancho a esa frase, que todos temos que, e vostede a primeira, e vostedes, temos que traballar para adiantarnos a Mos, a Porriño, indistintamente quen goberne, porque isto non vai de partidos políticos, isto vai de recoñecemento cultural a quien o merece. Entonces temos que estar todos a unha, e non pasa nada decir ya de tú a de Porriño ou a compañeiro de Mos, ou a de... Non me veñas con historias que Gondomar e rondallas non temos nada que envidiarvos, é dicir, eso tamén sacar peito moitas veces cos nosos nos dignifica porque ao final estamos representando o territorio, non? Eu fago todos os días cos meus, así me teñen moito cariño. Entonces temos que pelear para que isto tal. E iso é o que metemos aquí, non? Porque eu creo que a Xunta está aí dun impás de que en aquel momento ten que resolver e claro, sempre nos está pedindo cousas e nós lle estamos aportando e cada vez que lle aportamos é que non teñen criterio para decir que non. Van ter que tomar a decisión dunha resolución de decir que Gondomar non reúne os requisitos para que sexa isto unha festa de interés turístico de Galicia ou que sí. E entonces eu creo que esta moción, que tamén a vamos a levar á mancomunidade, porque así tamén vamos a mirar o que fai Bayona e Nigrán, tanto os da dereita como os da izquierda, eu creo que se chega á Xunta e se chega aprobada por unanimidade, incluído o Partido Popular, e dicíndolle tamén aos do Partido Popular dos outros lados, oye, amigos, sí, pero vaquiña pro que vale, Gondomar primeiro, eu creo que é bo, e a mellor entre todos resolvemos para o ano, para outro ano, de que Gondomar teña esta festa de interés turístico de Galicia, que ademais iso nos axuda despois a entrar unhas líneas de subvencións, conseguir cartos, poder potenciar as nosas rondallas, e ao final, pois, vamos a notalo. E é unha cousa que quero non fago tampouco por interés político, partidista. Eu creo que é o mínimo que temos que facer de Gondomar, porque ademais isto, a mellor o que teña que disfrutar desto non vai a ser nin eu, nin a mellor calquera de nós, vai ser o que veña detrás, dentro dun ano, o que sexa, pero eu estarei da bancada contento de que Gondomar teña este recoñecemento e que fose peleado desde aquí do seu conxunto, entre todos. Por iso pido esa colaboración. Ben, e despois tamén desde... Isto é unha iniciativa que parte de Mos, eu falei coa alcaldesa, de tamén declarar que as rondallas sexa teña un recoñecemento cultural como un ben inmaterial, porque non hai ningún sitio de Galicia e estamos de acordo en que se faga. Pero creo que é bo aproveitar rondallas, sí, en todo Galicia como recoñecemento inmaterial da cultura, de non sei que, por suposto, e despois un punto máis, e a festa de interés cultural de Galicia, capital das rondallas, ten que ser o certamen de rondallas de Gondomar, que eu sempre lle chamo o certamen senlleiro, porque non hai nadie que teña ese ADN tan marcado como Gondomar, e a cultura e a tradición e os que levan pasado por aí, xa non vou a falar desto. Se somos capaces de conseguir, o primeiro vais a conseguir, porque iso está falado, o recoñecer as rondallas está falado. Isto se Galicia e o Partido Popular de Galicia vai a decir que sí a alcaldesa de Mos, vai a decir que sí ao alcalde de Porriño, vai a decir que sí ao alcalde de Bayona, o alcalde de Gondomar, e vai a decir que sí. E temos tamén que pelear para que sea así, porque as rondallas, se a quitamos de aquí, non ten significado, porque non as hai en outros sitios. Entonces, ou non declaran isto
de interés turístico e están dicindo que as rondallas non valen para nada e que non teñen valor e que van por libre, cousa que non van a facer, e a prueba é que non o van a facer por xestos ano tras ano potenciando as rondallas, é obvio. Entonces só lles queda facer ese recoñecemento, que tampouco lle vai a pasar nada, é un recoñecemento que nos fan merecido do tempo e da trayectoria e se vai a facer. Pero pelexemos por conseguir que resolvan ese expediente, e desde aquí eu pido e ademais a quen, utilizando aquela frase do Mesías do Partido Popular, no? El que pueda hacer que haga, eu desde aquí tamén lle digo ao Grupo Popular, o que poida facer que faga para que isto sexa Gondomar o certamen senlleiro, porque ademais eu creo que é merecido e todos temos que estar aí. E isto é cíclico, isto da política. Hoxe estou eu, pero mañán estará calquer outro, vai haber outro, da igual, sempre vai haber un alcalde ou unha alcaldesa en Gondomar e vai a cair en outro partido político, porque isto, repito, é cíclico. Entonces, posiblemente nin o disfrute eu como alcalde, por lo tanto estou traballando cara a un futuro, porque quero quitar isto do contexto político, e se nos reconocemos isto vamos a estar todos do recoñecemento e van a estar os nosos fillos, os nosos abuelos, os nosos pais, vai a estar Gondomar e temos que pelealo. Non nos parece ben incluir isto porque ao final a moción, para que non fose tan larga, nos resumímola. O que ven a pedir vostede é recoñecer expresamente o valor cultural, social, educativo, identitario das rondallas. Digamos, ten unha literatura máis ampla para saber o que se pide. Nos fixémoslo máis escueto, non? Recoñecer isto en Galicia e despois ao mesmo tempo meterlo o de Gondomar. E do punto 4, pois volvo a dicir, instar as administracións autonómica, provincial, a buscar liñas de apoio, xa é algo que están facendo, pero nunca está de máis o reforzamento, e despois engadirlle, pois eso, dar traslado do presente acordo á Xunta de Galicia, a Diputación de Pontevedra, aos concellos, asociacións e demais, que tamén nos parece ben, porque así se está facendo. De feito, esta moción tamén vais a presentar na Mancomunidade do Valmiñor, creo, ainda que a mellor agora xa non, pero en Bayona xa presentaron e están todos os concellos, indistintamente do color político. Secretario, nós non temos ningún problema, concelleira, en engadir estes dous puntos, porque é redundar máis de unha explicación de onde queremos chegar, modificar o punto 5, que é darlle traslado ás administracións, algo que xa evidentemente íbamos a facer, e votar a emenda para incluíla. Non hace falta, neste caso, habría que aceptarla por o proponente. Vale, es verdad que moción, con que acepte eu xa, ten que aceptar a Rocío. Bueno, como grupo. Aceptamos ya a moción. Ben, imagínate que di que non. Que dilema. Non pasa nada para vostede, pero para min se me genera un problema aquí de... Hostia. Por eso que, para que miren que ao final manda máis concejales que o alcalde. Engadímola. E entonces eu vou dar un turno de palabra a todos, obviamente, para que, si queren extenderse, refrendar, acompañar esta iniciativa, que, repito, está presentada por o Partido Socialista. A primeira parte, a petición, non, acordamos de presentarla en todos os concellos da comarca, todos os alcaldes, preparou a moción, saliu desde Mos, e a segunda parte eu creo que é oportuno darlle unha voltiña de tuerca e mandarlle tamén alá a ver como está ese tema. E repito, o que poida facer que faga con a chamadiña moitas veces dicindo, mira, olvídate do alcalde, isto é unha cousa que é boa para Gondomar e tamén me axuda a min. Entonces, vale, captada tema. Palabras así, bueno, Araújo, van a pedir todos a palabra. Eu, en este caso, se me permiten, por tradición rondalleira, voulle dar a palabra primeiro a señora Bouzós. Ten a palabra. Gracias, alcalde.
Efectivamente, sí es cierto que el Partido Popular no sabía que ustedes iban a presentar esta moción. Nosotros también la presentamos, solamente que con 2 puntos a mayores y el punto 5, como usted bien dice, para desarrollarla un poquito más. Agradecemos que admitan la enmienda porque así va en una sola refundida y creo que eso, como acaba de decir, refuerza más la defensa que hay de las rondallas de Gondomar, de ese título que tanto se merecen estas rondallas de Gondomar por la trayectoria y la historia que tienen. Y como bien ha comentado, efectivamente, Gondomar somos puntera, le guste a Mos, le guste a Porriño, compañeros, pero cada uno tiene que defender lo suyo. Y en ese aspecto sí voy a defender a las rondallas de Gondomar. Lo hice, lo hago y lo seguiré haciendo. Desde el Partido Popular el apoyo es unánime. Desde la Xunta de Galicia sobre este tema ya he hablado varias veces con ellos y están por la labor de ayudar y colaborar, como bien se estuvo viendo ante todo en estos 2 últimos años la apuesta que están haciendo por las rondallas, por todas, pero efectivamente aquí lo que como Gondomar nos puntúa o nos define es defender ese certamen único en la historia y creo que se lo merece. Aquí no estamos viendo colores, solamente estamos viendo los partícipes y la historia que lleva en las rondallas en Gondomar. Y creo que para algo tan bueno, tan positivo, tanto que hemos transmitido y por encima, como acaba de decir, nos copian muchos concellos de Gondomar, creo que hay que salir en defensa con la bandera bien alta. Efectivamente, aquí los que comenzaron, en la historia de las rondallas, que ahí es donde entra un poco la discrepancia, ha sido la parroquia de Vincios, seguida de Chaín, creo que por muy poca diferencia, y es ahí un poquito donde está la historia, pero al final tanto lo que es Vincios como Chaín siempre han liderado lo que es las rondallas. Es una tradición que no debemos de perder, la que yo defiendo e intento también transmitir al resto de los compañeros para poder llevar por el resto de Galicia, porque como se suele decir, solamente lo tenemos en esta zona nuestra y es triste porque el resto de Pontevedra, muchos de ellos no saben ni lo que son las rondallas, y creo que la película ha sido puntera también para que muchos sepan lo que es una rondalla. Es un índice de publicidad muy buena para todas ellas. El Partido Popular siempre va a estar de lado, siempre ha colaborado en las peticiones que ha hecho el Gobierno sobre esta iniciativa y donde el Partido Popular va a seguir apoyando y va a seguir al lado del Gobierno de Gondomar para que esto salga, porque efectivamente no es un tema que vayamos a disfrutar nosotros independientemente de los colores, es un tema que van a disfrutar los rondalleros y ante todo los vecinos de Gondomar. Muchísimas gracias. Gracias. Foi un lapsus, decía de lado, vai por de lado, no, vaise por ao lado. Entendina. A moción nosa, eu para que non quede tamén esa dúda do oportunismo, está presentado o día 12 de xaneiro, leva un mes. Foi xusto cando acabamos do tema das rondallas, de cando chegou a moción esta de Mos, que era quedar en eso e mandala nada máis acabar, xa presentamos, ¿no? Isto leva un mes con isto. Non o digo por que non o digo tampouco, é que non se sintan cada vez que algo se di, non ten por que ser nunca malo, digo para aclarar que levamos que non é unha cousa de que lexos de todo eso, non quero que a xente pense que estamos aquí a discutir a ver quen é máis rápido, non? Isto presentouse e eu ademais o dixen aquí claramente de onde sale esta idea de Mos, de tal, e aquí os únicos colores políticos que ten que haber das rondallas para nós, os que estamos aquí, ten que ser o color este verde e o granate, que son os 2 colores que hai en Gondomar, que é a de Vincios e a de Chaín, e que algún día si se mezclan e se fai unha sola non sei en color quedaría, pero bueno, pois vale, alguén máis, sí. Bueno, señor Araúxo mismo. Ten a palabra. Gracias, alcalde. Ben, eu non vou repetir os argumentos que se deron e Manifesto Mellor vai votar a favor, obviamente. Pero simplemente quería,
poñer unha reflexión encima da mesa, e é que ás veces cando estas expresións de cultura popular, que é o caso, non? E que ademais é unha cultura popular moi arraigada en parroquias, incluso en barrios, non? Donde a xente se moviliza, se organiza, e nestes 40 anos probablemente na maior parte deles con moi pouco apoio, e aí están. Entón a reflexión miña é que a veces cando as administracións bazan nesta historia, e non digo que teñan mala intención, pero que meten baza nestas cuestións de raíz popular, e ademais é unha raíz popular moi concreta, en este caso en parroquias, casi podemos falar máis ben de parroquias que de concellos, non? Porque é un fenómeno claramente parroquial. Pois o temor que un ten é que eso poida perder ese carácter de cultura popular e convertirse máis ben nunha marca comercial onde xa todo vai vía subvención, non sei que, non sei canto. Ese é o meu temor. Eu espero que se isto sai adiante, dende as diferentes administracións teñan o suficientemente tacto e boa intención as axudas que se dan para que esta expresión popular siga sendo realmente unha expresión popular. Nada máis, gracias. Só me queda facer perdíme. Señora Rodríguez, espere, ten a palabra. Ben, nada, eu para manifestar tamén o sentido do voto, no mesmo sentido que votara eu mesma cando se fixo a primeira proposta aquí desde este Concello de pedir o recoñecemento do desfile do Día de Reis, das rondallas, pois dese certame, pois tamén votamos a prol, pois o mesmo neste caso, e recoñecemento ás rondallas. Vou dicir o mesmo que dixen daquela, con todo o respeto do mundo, que a mí as rondallas me gusta como tocan, e me gusta o show que fan. Hai algúns directores e directoras que son unhas fantásticos showmans, non? Eu solo, hai algo que me produce un pouco así de, bueno, que o que menos me gusta. Sí, que o das bandeiras, é certo, e non, porque eu creo que as bandeiras que debían primar, e xa o dixen daquela, son as bandeiras de cada localidade ou de cada unha das rondallas, igual que os grupos folclóricos levan o seu estandarte. Eu sei que hai algunha tradición que naceu así, que xa ten dado voltas, xa se teñen tomado decisións que foron cambiando todo ese aire de bandeiras. En todo caso, por riba de que non me gusten o as bandeiras, que me parece que non identifican máis nada, que simplemente que se poida facer un desfile, tampouco, e sobre todo co que está caendo agora, co militarismo e todo este ámbito, todo este ambiente de combate que hai, pois ese aire marcial, ese desfile medio pseudo-militar. Eu creo que cando tocan e cando están ali tocando pezas e facendo coreografías e tal, gañan moitísimo esa outra parte. Sei que forma parte da tradición, evidentemente a respeto. Quero dicir que eu non me escondo cando digo, o dixendo outra vez, e non quero esconderme deso. Eso non significa que pretenda que cambien para nada, mas seguir sendo así, son auténticas. Parabéns a todas elas por este auxe que teñen agora, precisamente por unha película, e todos apoio a rondallas por separado, a tradición das rondallas, e dende logo a que se declaren VICs por un lado e tamén por outro ao que é o certame de Gondomar, que me parece que ten todos os ingredientes necesarios para ser o que xa debería ser, que eu de feito pensei que eso xa estaba, e cando vin a moción me quedei así un pouco sorprendida, non? Entón, de logo, por parte do Benegato apoio, e eu teño compañeiros da propia organización que son rondalleros desde pequenos e que, vamos, que o viven, e de feito un deles forma parte de, bueno, o elenco, ainda que sea así de pequeniño papel da película, que é un compañero de Mos, que é rondallero desde os 6 anos. Quero dicir que con isto que se entenda que cando decimos as cosas decimos con todo cariño do mundo. Gracias. Eu entendo perfectamente. De feito, hai unha rondalla de todas que non leva bandeiras, é a única, unha sola.
Dúas? Bueno, pero este ano Freixo non estaba. Claro, sí. Freixo tampouco tuvo. E Zamar non ten. Justamente seguindo esa... Que está ben, un pouco a idea, se vemos Portugal, por exemplo, utiliza moito como estandarte que identifica a súa e tal. Bueno, sí, visto así, nos guste ou non, o tu fillo do generalísimo ainda anda por aí sobrevoando. Os quintos, cando viñan de permiso, Eran os cobandeiras. Eran, claro, soldados. Entón, bueno, é unha época e é unha tradición que ven de aí. Sí. É certo que non hai ese, eu por lo menos palpo, non hai ese tufillo de tema político, ni militar, ni nada das rondallas, nunca se mezcla. Pero sí, intentamos meter bandeiras de todo tipo para que non haya un problema de bandeiras, a da Unión Europea, de España, de Galicia, do Concello, a do Centro Cultural, a... De feito, cambióse que agora os capitáns hagas alguna pequena, creo que excepción, levan a bandeira europea e non a española como era antes. É dicir, hubo cambios nas tradicións, que non pasa nada por falar abertamente con José Luis, non pretendo tirar abaixo nada que teña que ver cos capitáns, en contra da miña vontade, que eu creo que a primeira tiña que ser a de Gondomar. Aí o deixo para o ano. Eu creo que as rondallas de Gondomar debían levar a primeira bandeira que a de Gondomar. Aí. A de Gondomar primeiro. Pero bueno, é certo que do caso vaya para o ano o que leva a bandeira adiante ten máis pasta. É certo que nós, cando falamos das bandeiras, temos que ter cuidado porque xustamente o noso certamen e a nosa tradición é máis potente son as bandeiras. Creo que nós, Valladares e non sei, que Valladares moito, os abanderados, pero... A outra aldea que non teña que representar nada, Ya, yo creo que aquí efectivamente no se está viendo los abanderados ni temas que se está viendo lo que se ve un poco las naciones. Sí, pero bueno, logo estaba Paula, perdonad, este debate é chulísimo. Vamos a ter que facer un día unha mesa redonda sobre o tema das rondallas. Invitamos, se queredes, colledes o guante, se queredes, facemos desde Gondomar unhas xornadas un día, traemos xente maior, pómonos aquí do pleno e tal, buscamos a alguén que dirima e vamos a facer un debate, parecevos, sobre as rondallas. E que nos conte. No, o debate, a ver, o debate non ten por que ser malo, o debate é intercambiar opinións. Vamos a facelo, se vos parece ben, vamos a facelo, invitamos a xente maior, a xente nova e tal, e traemos unha persona que modere, que sea neutral, mesmo o que presenta, porque me parece interesante isto, e demais, se nos nota que vamos arriba, eu creo que hasta nos... No, e tamén reforza tamén os lazos políticos moitas veces que boa falta fai falar máis. Araúxo non quere que lle dé un abrazo a salir, bueno, eu sí. Bueno, secretario, entonces incluimos esos puntos, incluimos o punto noso 1, o 2, incluimos o 3 e o 4, o 3 e o 4 incluímoslo literalmente da emenda, e o 5, que sustituye o noso 3, incluímoslo por o noso e añadido todo este, como está a emenda. Xa recolle todo. Vale, pois xa recolle nada. O 3, o 4 o 3, o 4 e o 5 se lle añaden as dous puntos nosos, tal como está da emenda. Por unanimidade? Pois veña, perfecto. Me di o secretario se
deixamos 2 minutos ou 3 que ten que facer un receso así rapidísimo. Eu non sei que lle pasa a este secretario. Pois entonces
Vamos. Vale. Bueno, buenos días otra vez. Reanudamos a sesión plenaria. Creo que sí. Estamos todos, secretario, queda constatado. Entonces pasamos ao punto número 10. É unha moción de manifesto Miñor posta a disposición da Xunta de Galicia dos terrenos necesarios para a construción dunha vivenda de vivendas de promoción pública en Casa Peralba. Ten a palabra señor Araúxo. Ten a palabra. Gracias, alcalde. Ben, eu creo que se hai algún debate neste momento que é transversal á sociedade e que é un debate intenso e máis intenso que vai ser é o debate da vivenda. En realidad o debate da falta de vivenda, non? Que é o máis grave. A sociedade vai camiño de fracturarse en dúas. Os que teñen vivenda ou os que a poden ter e os que non teñen ou xa non a poden ter incluso traballando 2 ou 3 traballos, non? Ben, ese é un caldo de cultivo brutal para aquelas opcións que estamos vendo como medran a base de bulos, de mentiras, etc., que non propoñen solucións, pero aproveitanse de todo isto, non? Ben, por dar algúns datos, Gondomar, dende logo, non podemos quedar fora deste debate e, ademais, temos que poñer encima da mesa propostas. Eu creo que foi onte estes días, estamos vendo como o propio presidente da Xunta de Galicia anunciaba, creo que 2.000 millóns de euros para facer vivenda pública de promoción pública de aquí ao 2030, me parece, e tamén dixo o presidente da Xunta que estaban dispostos a estudar e a valorar todas aquelas propostas que lle chegaran de onde lle chegaran, pero basicamente dos concellos, que é onde temos a posibilidade de, digamos, de ofertar ou de propoñer espacios para construílas, non? Hai un informe, para dar algúns datos así de interese, hai un informe da rede de loita contra a pobreza e a exclusión social no Estado español que me parece que do ano 24 ou 25, non teño ese dato, que sinala a falta de vivenda como un dos principais motores de exclusión social, non? E entón este informe di que o 25,7% da población do Estado español pois está en risco de exclusión social precisamente porque as persoas que teñen un alugueiro teñen moitísimas dificultades para chegar a fin de mes. Entón, nós non podemos mirar para outro lado e temos que, na medida das nosas posibilidades, actuar. Nos, en Manifesto Miñor, miramos que Gondomar ten neste momento unha posibilidade como é a finca Peralba, que ten máis de 3.000 metros, casi 3.500 en realidade. Decir tamén que no pexón do ano 97, esa zona que dá continuidade a este edificio que está aí, estaba previsto a construción de un sólido de vivendas nesa zona, non? Decir que, como quen di, a idea xa estaba aí desde o ano 97. Agora cambiaría que esa propiedade pasou a ser municipal, ese é o cambio importante desta cuestión. Ben, nos poñemos esta idea encima da mesa para que se debata e se teña en consideración se é necesario, pero, insisto, poñendo por riba de todo a necesidade urxente de ver por este asunto. É certo que nós non temos neste momento a ferramenta urbanística propia para darlle unha rapidez a esta proposta, se for o caso, pero a propia lei do solo de Galicia, a propia lei da Xunta
permite, a través da figura urbanística do que eles chaman un plan de interese autonómico, pois dar facilidades para darlle a capacidade de urbanización desas parcelas, que, por certo, polo que lín tamén nos medios de comunicación, vai ser o mesmo sistema que utilice o Concello de Porriño cunha parcela, creo que en Torneiros. Bueno, para tamén construir vivenda pública vai a tramitar o que é un PIA. Ben, esa é a proposta que Manifesto Miñor pon en riba da mesa. Por certo, igual tamén estaría ben, se sale adiante, pois ter habilidade negociadora suficiente para, de paso, que isto se cede a Xunta, pois a mellor igual poderíamos conseguir que a propia Consellería se encargara ou axudara ou en fin, ou financiara o que sería a remodelación, a rehabilitación, o que sexa de Casa Peralba. Tampouco estaría mal se a negociación se fai ben. Ben, esa é a proposta. Leo-a rapidamente e vostedes teñen a palabra. A Corporación Municipal de Gondomar insta ao Goberno Municipal a realizar os trámites e as xestións pertinentes dentro do Departamento de Urbanismo e perante o Instituto Galego de Vivenda Solo da Xunta de Galicia para a implantación dun proxecto de interés autonómico ou outro semellante, eu creo que este o que lle iría mellor aí, que integre a devandita parcela que lle dé as condicións urbanísticas necesarias que permitan a construción de vivenda de promoción pública, que para Manifesto Miñor debería de ser ou debería ter un destino preferentemente para vivendas en alugueiro, con un marcado carácter social. Quero decir isto porque nós apostamos porque sea vivenda pública. Vaya rematando. Nada máis, gracias. Gracias. Bueno, estamos ante unha situación política que eu creo que ven dada porque hai grupos políticos que saben que nunca van a gobernar. Entonces fan un brindis ao sol sacando ideas paupérrimas como esta, non? A verdad que está un pouco mellor elaborada e mellorada que a última, porque a última moción en Casa Peralba era facer un parque de caravanas por parte de Manifesto Miñor, un sitio, a verdad, bonito, adecuado para facer un parque de caravanas. Agora estiras un pouco máis e en ese sentido se mellora e dice, en Casa Peralba, abro paréntesis, esa casa que cando se comprou nadie estaba de acordo que se comprara, excepto o goberno. Non, estou falando de Manifesto Miñor. Manifesto Miñor supoño que detrás da Arouxa habrá algún máis, por iso falo en plural. Pero sí, foi moi criticada, un gasto, malísimo, todo tal. E, sin embargo, o momento que agora forma parte esa casa do patrimonio municipal, todos veñen e intentan buscarlle sitio a Casa Peralba. Todos buscan finalidades. A mí recórdame isto un pouco ao cuco, ¿no? Que chega e coloca aí os seus ovos para que os demais lle críen os polluelos e tal. Esa teoría. Mire, isto a mí me parece moi ben. Vostede evidentemente non é capaz de seguir a acción do goberno, porque para seguir a acción do goberno hai que estar prácticamente atento todos os días. Se seguira, sabe que eu xa me veño de reunir ca conselleira, donde a conselleira solicita incluso ao Concello que lle poñamos terreno a disposición para facer vivienda pública. Se veñen de ter reunións incluso co Goberno de España e se leva rastreado todo o Concello de Gondomar para poder facer vivienda pública en un terreno donde se poida facer e atendendo as normas urbanísticas. A acción de goberno xa é activísima en eso e me preocupa, me ocupa moitísimo este tema. Podo falarlle ademais parcela por parcela, se quere, vamos desgranando e podo dicirlle cales tocamos e en que situación están. Desde logo a que non toquei nunca para facer vivienda pública é Casa Peralba, porque Casa Peralba é unha casa indiana, é unha casa tradicional, é unha finca que ten un valor patrimonial, xunto con Bardelís, etc, etc, etc. Pero vostede un día dixo, bueno, vou buscar unhas parcelas, a ver onde lle podo dicir ao alcalde que se poña as pilas, porque Gondomar é o único que non ten vivenda protexida. Ele non saliu anunciando, a cousa que é mentira, porque eu salín anunciando incluso a reunión ca conselleira, públicamente,
e dicindo que a conselleira está por a labor, pero hai que porlle terreno. Entonces eu empecé a recorrer o Concello para ver que parcelas tiña. Zona do Matadeiro, non pode ser. Parque da Coelleira, non podemos facer edificios. Unha pequena parcela que é de urbanización Miñor, non queda claro que sea nosa. Iglesiario, detrás do Freud, e acompañarme vos. Ponte das Rosas, solo temos jardíns e zonas arbóreas e zonas protegidas do río e tal. Que máis zonas detrás do edificio das Palomas, onde ten a súa casa? Tampouco se pode facer. A ver, acompáñenme, siga, onde está a urbanización San Benito, onde está a iglesia. E se facemos diante da parcela dos chalés? No, tampouco dá. Vamos a seguir avanzando. A ver, hostia, monte comunal non se pode facer. Dios, e só nos encontramos un sitio donde traballo eu para conseguir chegar a un acordo cos propietarios para que o Concello lle poida comprar eso, que é un edificio que está a medio construir. Mire, que datos lle vou a dar, de onde está o Bar Torres, detrás, é onde ando. Unha herencia, por certo, de moita xente, que non hai maneira de porse de acordo, e entonces aí ese edificio se podía a mellor recuperar, inda que non é tan fácil, porque está como está, ca o seu terreno, ca a zona arbórea, para cerrar a malla, e hai que facer aí un PIA, claro que sí, un PIA, vostede sabe o que é. O PIA é un plan de interés autonómico. Un PIA son 2 anos mínimo. Facer un PIA, que é un plan especial autonómico, é como facer un plan especial de dotacións e infraestructuras, que tamén se pode facer habilitando Chan. Mínimo 2 anos. Poñovos un exemplo de un plan especial de dotacións, o de Prado. Estamos ca aprobación inicial. Estamos do 26. Ese plan se empezou, se non lembro mal, do 22 ou así. Non quero sacar os núcleos, por exemplo, de Mosteiro ou Rochela, que xa estaba, que levamos 4 anos con iso a voltas. Entón, facer un PIA nun entorno como Gondomar, co Pazo do Conde, ca Lei de Patrimonio, con aguas, con non sei que, son 3-4 anos. Pero para facer un PIA en un sitio onde o PIA se poida facer como é aí, hai que primeiro comprar o terreno, chegar a un acordo con eles. Claro, hai un procedimento de expropiación forzosa tamén justificado en un PIA, generamos un problema e todo eso, non é tan fácil, hai que chegar a un acordo económico e tal. Entón, a usted se ocurre, que tamén se me ocurriu a min, un día que estaba así iluminado, digo eu, en Casa Peralba, hombre, viviendas sociales en Casa Peralba, entendo que non é da propia casa, é un edificio en Casa Peralba, un edificio de 3 alturas, non? E baixo cuberta, non, Araúxo? Ou facemos... Pois, mire, voulle dicir, a normativa non permite nada. Nada, non permite nada. Non permite nada. Teño un informe, mire, teño un informe do arquitecto aquí, e di claramente, incumple. Primeiro, a edificación está catalogada do Plan Xeral do 97, polo que, a pesar de estar anulado por a sentencia xudicial, os bens recollidos no planeamiento urbanístico están incluídos no catálogo de Patrimonio Cultural de Galicia. Todo elo, segundo se expresa do artigo 31.4 da Lei 5.16 de Patrimonio de Galicia, que sinala que a anulación do planeamiento non implica a exclusión dos bens incluídos no catálogo patrimonial, cultural, bla, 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 bla. Incumple tamén o decreto 4899 publicado polo Boletín Oficial do Estado do 26 de marzo do 99. Na parcela existente hai un hórreo de 1900, polo que, segundo o artigo 92 da Lei 5/2016 de Patrimonio Cultural, tampouco permite. Todo o conxunto de gran interés patrimonial constituye unha finca singular que non pode ser parcelada nin alterada coa implantación de edificios para viviendas de promoción pública ou privada, xa que desvirtuarían as calidades arquitectónicas e ambientais do lugar. A construción principal da vivenda, as construcións adxetivas, a finca onde se sitúa a horta e os espazos verdes con vegetal ornamental están íntimamente relacionados, correspondendo á propia concepción original do elemento catalogado. Polo tanto, a implantación de viviendas de promoción pública ou calquer outro tipo de conxunto de viviendas incumpliría o artículo 44 de criterios de intervención nos bens da Lei de Patrimonio Cultural de Galicia, xa que non se salvagarían os valores culturais e non se mellorarían cunha utilización adecuada e sostible, e o uso proposto non sería compatible coa conservación dos valores
que motivaron a súa protección. Ben, por outra banda, para implantar o uso de vivenda, a ordenanza de aplicación sería a ordenanza reguladora do suelo consolidado, edificación extensiva do plan autonómico que só permitiría unha vivienda por parcela. Polo tanto, non se poderían implantar viviendas. Vale? Por todo exposto, no lugar indicado, non é viable desde o punto de vista urbanístico nin patrimonial a implantación de viviendas de promoción pública. Bueno, con isto deberíamos telo claro, xa todos. A intención vale, a intención foi boa, a iniciativa enriquece, pero non pode ser. Isto xa sabía eu que non podía ser. Por iso eu, claro, Ahora, o máis normal en estes casos é decir, digo eu, señor Araúxo, oye, pois eu contribuín con unha idea en interés xeral, dándolle unha iniciativa ao goberno, e se non pode ser, non pode ser, pero eu cumplín. Hasta aquí chegou o tema, vamos a buscar outra. No, o máis fácil é buscar agora excusas. Mire, as excusas é o que hai. Quen vai a informar o PIA? O arquitecto municipal, non? Vai ser desfavorable. Ti crees que co informe dos técnicos municipales sobre un PIA a Xunta vai a decir que sí? Patrimonio vai a decir que sí? O sea, semos realistas. Non se pode facer vivienda de promoción pública os por os en Casa Peralba. Primeiro porque desvirtúa totalmente o entorno, incumple a lei de patrimonio e non se pode facer. Hai que buscar outro sitio para facer un PIA. E un PIA se pode facer en calquer outro sitio de Gondomar. Se pode facer mismo donde usted ten a súa casa. En esa finca tan bonita. Aí podemos facer un PIA. Seguramente. Pero sabe o que? Teño que expropiarlle, salvo que cheguemos a un acuerdo económico. Bueno. Habría que non sei, sería un parasito. Vale, pois entonces vamos a buscar outro Bueno, pois vamos a Bueno. No, a ver, usted ten que pillar un pouco por onde vou. Quero decir, eu non lle estou dicindo de que sea o sitio máis idóneo para facer vivenda de promoción pública aí. Pero quero decir que hai determinadas zonas de Gondomar que se podría facer un plan especial, como pode ser a seguir do centro médico, se pode facer onde está Serviancar, por un exemplo, toda esa parcela. Hai sitios onde se pode facer un plan do propio edificio que eu digo da fábrica de piña, aí se pode facer un PIA, pero hai que hacer un procedimento. Primeiro hai que chegar a un acordo económico, e o acordo económico sabe cal é? Que esas parcelas os por os, sin plan general, é suelo rústico. E sabe canto tendría que pagar eu aos veciños por esos campos? 3 euros metro cuadrado ou 2. Cando se lle faga unha oferta a unha persona que ten un campo ao lado do centro médico con unha expectativa de futuro de facer un edificio ou diante de Serviancar que ten aquela esquina que vai ser un bloque de edificios de 3 alturas baixo cuberto con un sótano que vai a valer sabe Dios o que lle dices? Que lle vas a expropiar 1000 metros e que lle vas a pagar 3000 euros? Espero que non teña escopeta, porque se a ten eu teño que escapar. E como eso todo, entonces hai que poner sentido común as cousas. Se somos capaces de conseguir, como estamos traballando, en chegar a un acordo económico con ese edificio, cos 8.000 metros que ten de terreno, incluso os anexos do outro lado, e chegamos a un acordo de comprar eses terrenos, pois claro que aí ou incluiríamos do plan general ou faríamos un PIA. En esa fase estamos. Pero Casa Peralba non, señor Araúxo, Casa Peralba é outra historia. Casa Peralba se vai a recuperar a casa, porque tamén decir aquí, hombre, de paso que a Xunta nos vai facer vivenda pública, alcalde pídalle que lle arregla a casa. Hombre, primeiro, a Xunta pode ser moi boa, pero daí a facer un PIA e de paso arreglar Casa Peralba hai que ter un pouco... Non procede. Casa Peralba xa está metido dentro dun plan, xa está metido dentro do EDIL. Sabe o que é o EDIL? Os fondos europeos, a agenda funcional, e xa conseguimos para Casa Peralba 1.650.000 euros para recuperar Casa Peralba. Xa están co proxecto, está o proxectista, hai un anteproxecto, está co proxecto para sacar a licitación. Xa está dentro dos fondos europeos da agenda funcional do PIE, do EDIL, hai 1.650.000 euros para Casa Peralba, hai casi 300.000 euros para recuperar a contorna entre Casa Peralba, Bar de Lis e a propia plaza, a propia calle,
a través tamén de fondos europeos, para eso, para ese fin, e tamén hai para recuperar a Plaza de Abastos. En total, pois estamos falando de casi ou sin casi, Plaza de Abastos medio millón, 2,5 millóns de euros conseguidos a través dunha xenda funcional e desde a propia mancomunidade os 3 alcaldes que conseguimos por partes iguales a través da Diputación de Pontevedra, que foi a que financiou a xenda funcional con 15.000 euros e que agora lle acabamos de quitar, e digo así do sentido da palabra, porque os fondos europeos é 7 millóns de euros, pero nós temos que pôr o 40%. Entonces, isto adiántome, estamos da tesitura de que a Diputación de Pontevedra vai afrontar o 20% de esos 40% nosos. Por primeira vez da historia, a Diputación vai a participar dunha xenda funcional do Val Miñor como primeira iniciativa cunha aportación a maiores do máis provincia e do plan extra e demais. Entonces, eso xa está aí, eso está en marcha. Hai que conocer un pouco como temos a situación nosa do territorio. Bardelís está co proxecto e o presentamos antes do día 18 deste mes dos fondos europeos a través do Goberno de España do 2% cultural. E é un suma e sigue. Estou dando moitas pistas. Isto é un traballo que teñen que facer vostedes, que é un traballo de fiscalización e control do goberno. Eu entendo que, claro, entonces é moi fácil coller unha carilla e decir en Casa Penal va a facer vivenda pública. E como se fai a vivenda pública? A través dun PIE. E, bueno, pois nada, veña, facemos aí un edificio. E ya está, que non se pode facer. Es que primeiro hai que preguntar aos técnicos. E esa pregunta xa está feita, non só dese terreno, de 20.000 sitios. E eu, desde logo, o que me preocupa moito, e quero, xa me gustaría, porque isto de que non teñamos ni unha sola parcela para darlle a Xunta para facer vivenda pública, non é culpa miña, é culpa, a mellor, dos que estuveron hai moitos anos que tiñan que haber pensado en eso, en facerse con terreno público, en cando se edificou tanto, a mellor pensar en parcelas que quedaran para dominio público, facer vivienda de promoción pública cando se fixeron todos os edificios sin pensar en eso. E agora nos vemos que Gondomar está encorsetado con edificacións novas construídas ad hoc dunha maneira metidas dos bordes dos ríos e non temos ni unha parcela. E as parcelas que por lei nos tuveron que dar, os espacios verdes, nos deron os peores. Sabe cal? Da urbanización Miñor, a esquina de todo, onde está o edificio do auditorio. A esquina que nadie quería, onde non se podía facer nada, onde non se podía nin facer ni chalés. Eso foi o que lle deu o promotor ao Concello de Gondomar. Aquela esquina, montaron un auditorio ali, que era mellor que non o fixeran, porque agora non hai maneira de expandilo para ningún sitio, e non lo comimos, e justificaron. E cando se fixa a urbanización da Iglesia, San Bieito, o espacio que tiña que darlle ao Concello, deronlle a esquina que nadie quería e onde non se podía facer nada para meter unha guardería. É un sitio abrupto, inaccesible, que agora queres ampliar a guardería, por un lado teis fincas privadas, por outro lado teis muros, por outro lado teis carretera, e non se pode facer nada. Pero así é como se gobernaba. Hai que pensar en futuro. Veme a cabeza ahora unha xestión súa tamén, que me ven moito todos os días a miña cabeza. Sabe cal é? O punto limpio de Gondomar. O punto limpio de Gondomar, que vostede firmou un convenio a 25 anos a Comunidade de Montes, sin ningún tipo de informe xurídico, así ad hoc, pumba. Pero peor, sí, é peor. 1.000 e pico euros todos os meses. É un punto limpio que lle alquilamos, temos de aluguer 2.000 metros cuadrados, pero os útiles son 800. E agora non temos maneira de facer nada, porque por un lado temos a autoestrada, por a parte de atrás unha canteira, e por o lado da esquerda a PO 331 da Xunta, e por adiante unha rampa así que non suben os camións. É dicir, puxemos o punto limpio do Piricoto encima dunha canteira do sitio peor, cando se tendría que haber posto un sitio máis plano, con posibilidade. Pois esas son esas cousas que un cando chega ten que afrontar. Eu non lle reprocho, sou seguro que vostede o faría. Sí, xa sei que sí, batene. O punto limpio, se quere falamos de. O punto limpio estaba feito por Carlos Silva.
que suma do seu haber, que conseguiu o punto limpio. Sí, pero claro, estábamos a punto de perder, pero non era o sitio máis adecuado para, do seu momento, facer un convenio de 25 anos, porque daquela, para montar un punto limpio, se exigían 2.000 metros. Por lei, os para montar un punto limpio, nos exigen 10.000 metros. Eu, se eu quero cambiar o punto limpio, teño que porlle a disposición da Xunta 10.000 metros de terreno, non me valen dous, por lo cual as posibilidades de cambiálo é moi complicado. Bueno, quero decir con isto, mire, está ben, claro que hai que facer vivienda de protección, claro que hai que do plan general, do novo plan general, hai que irse ao 30%, que é o máximo para a vivienda pública, non o 10, nin o 8, nin o 5, como fan moitos concellos, o 30%, o máximo. Pero Casa Peralba non vale. Araúxo, eu non yo tomo a mal, créame que non yo tomo a mal. E me parece incluso lícito, me parece ben que vostede, como oposición, vaya dando alternativas e que tampouco ten por que saber se iso se pode edificar ou non. Para iso están os técnicos. Pero tomemo a ben que unha vez que esta iniciativa tal e que eu lle trae un informe técnico e todo consultado e que non se pode facer, pois acabou o debate, eu non lle reprocho, pero tampouco intente vostede darlle a volta, eu creo que hai que aceptalo, pois mira, non saliu, non pode ser, non o dio o alcalde, o dio os técnicos do Concello de Urbanismo, vamos a buscar outro sitio, pero sinceramente yo digo, e yo digo de corazón a vostede e a todos, se teñen unha parcela donde poidamos porlle a Xunta a disposición, díganmo, porque eu lle levo dado voltas por todas partes, co arquitecto, revisamos o catastro, incluso, fíjese que falei ca propiedad de onde está o Froiz, esa parcela pequena onde está Mopecer. Non se pode. Non hai sitio, non hai unha parcela, e ademais, ainda que houbera unha parcela, tampouco ahora mismo podemos edificar. Tendríamos que facer algo en suelo consolidado, e o suelo consolidado hai moi pouquiño, en Gondomar, vostede sabio, e ten unha restricción, 2 alturas, non 3 máis baixo coberta. Non dá. E se saben dunha parcela, díganmo. E se saben parcelas donde se poida facer un PIA, independientemente de que tardemos 2 anos, pero que os propietarios estén un pouco de acordo económico de chegar con nos a unha resolución pacífica. Agora, se nos vamos por a estación de autobuses, todo por esos campos, por aí e tal, iso non se pode edificar. Ese terreno se comprou recientemente, compraron aí 35.000 metros cuadrados, non vou dicir quen, porque non procede, a €1 metro cuadrado, pero saben que non lle vai a valer para nada. Nos podíamos haberlo comprado, pero estábamos comprando zona inundable. Zonas para facer un PIA, sí. Que hai, por exemplo, onde está Serviencar, toda esa zona, iso se desde arriba, desde Carmucha hasta baixo, se pode facer un plan especial e facer aí vivienda pública. E porlo a disposición da Xunta. Pondríamos máis ou menos dentro de a mellor 2 anos, 3, o terreno. Pero que facemos con eso? Os veciños non van a querer 3 euros, nin 5, nin queren nada, nin o venden. Están esperando a que veña o plan general porque non facer edificios. Entonces, entramos dun proceso de expropiación forzosa de todo eso. Nos eternizamos, acabamos do justiprecio e non habrá PIA hasta dentro de tantos anos. Hai que chegar a unha resolución pacífica cos propietarios. E digo, e estamos en o obxectivo deste goberno, e o ollo teno metido en esa zona, en ese edificio, en esa calle, en ese entorno, e estou traballando en eso. Complicado, complicado, porque xa non é unha cousa, xa non é unha cuestión muitas veces económica, é de herederos. Bueno, eu non sei, nos vamos a votar en contra por unha cousa, non, eu repito, non porque estemos en contra da vivienda pública, por suposto que non. E máis, nos acabamos de facer 2 viviendas públicas de aluguer social, que estamos agora ca redacción das bases, que son 2 viviendas e da Escola de Sequiña, para sacar aluguer. E estamos
con outra vivienda máis que vamos a construir ahora mismo, con outra subvención da Xunta, que saliu estes días. E vamos a seguir avanzando, pero non hai posibilidade, estamos atados. Por eso é necesario sacar un plan general, como sea, ainda que sea de mínimos, porque é a única maneira de liberar chan. E mira, voulle dicir, con isto acabo, o problema da vivienda pública sabe cal é en España? É moi fácil. É moi fácil. O que hai que porre a disposición das administracións e dos promotores é o chan. A vivienda pública son 2.000 euros metro cuadrado de vivienda. Claro que se lle das o terreno, os promotores tal. A única maneira hai que liberar chan público e hai que facer o que hai que facer. Os plans generales non pode ser que un plan general botemos 10 anos para aprobalo. Hai que empezar a traballar de outra maneira e hai que empezar a liberar terreno. Non se pode construir ningún sitio. Se non é monte, se é costa, se non é costa, se non sei que. Entón, os que teñen as parcelas, pois non poden facer nada e andan detrás dun piso por aí buscándose loco e marchando para o concello do lado e tal. E é a única solución. E aquí, se queremos vivienda e queremos o que queremos, hai que facer un plan general xa e aprobalo, ainda que sea de mínimos, onde se poida facer en Gondomar 15 edificios e onde se poidan facer 3.000 viviendas das parroquias, que é o plan general que casi seguro vamos a presentarvos en breve para que o analicedes e que o votemos a favor este ano. Ok? Sí, claro. Bueno, é que este tema é un tema que me preocupa. Iso é o riesgo que ten de traer unha moción destas, que depois o alcalde soltamos unha chapa. Ten a palabra. Ben, vamos a empezar por isto último. Ese pexón que está aí parado, claro, eu tiña anotado varias cousas, Parado non, Bueno, non sei, en algún sitio estará, nós non sabemos nada, en unha comisión de seguimento ou de informativa dese tema non se convoca. Entendo que, bueno, cando nos traian estará como sempre, todo atado, última hora, sin posibilidade de moitos cambios. Eso non é buscar consensos e tratar de facer que o pexón sala adiante. Mire, un inciso, voulle presentar, eu comprométome, voulle presentar o pexón que vai a ir a aprobación inicial, voulle presentar a ustedes en breve con requisitos. Unha, que veña pactado ca Consellería de Urbanismo da Xunta, con Encarna Rivas, que teña o informe favorable da Xunta, como vai a ter, porque está pactado con ela, es decir, si o pexón que eu vou a pôr encima da mesa, a Xunta vai a aprobalo, porque se fixo xusto o que dixo a Xunta. Si vai alá. E vai a traer outra cousa, outro requisito que eu quero, que nunca se truxe un pexón con ese requisito, que o informe do Departamento de Urbanismo do arquitecto sea favorable. Non é preceptivo, se pode aprobar igual co informe desfavorable do arquitecto, non é preceptivo, pero quero que ese pexón veña con dous informes. Bueno, o informe de Encarna Rivas non vai a vir, porque eso informará despois, pero está pactado con ele, vostede que ten línea directa e todo o demais. Eu tuve unha reunión con ela aí 2 semanas ou 3, máis ou menos, e está o informe que nos mandaron e dicimos, esto me lo quitas, esto tamén, esto tal, e dixámosle, vale, o que ti me digas, si me mandas ese pexón, alcalde, al momento que lo tengamos aquí, te lo aprobamos. Entonces, non vai haber problema, salvo que haya cambios normativos. E agora sí, quiero que el informe del arquitecto que o está facendo, en todo caso, que sexa favorable a todo. E cando sea así, pondrei encima da mesa para que ustedes o miren. É un pexón de mínimos e con eso hai 4.000 viviendas en Gondomar. E se empeza a edificar. E o analiza. E o que queiran cambiálo, o que queiran cambiar do pexón, se os técnicos do Concello dicen sí e a Xunta dice sí, eu cambio. Como se o queren facer ustedes. Perdón por ese inciso, E ademais isto quero dicilo porque queda grabado, entonces eu sei que se vai a escoitar. E cada un rehende as súas palabras, Perdone, ten a... Volvo a pedir. Sí, volve, sí, non se preocupe. Ten a palabra outra vez. No, perdón. Ben, como dicía,
O pexón. Claro, se non lo vai a traer a aprobación inicial directamente, pouco podemos marxe de maniobra. Claro, teremos, se non hai un período de consultas previas, pois xa ben pechado e, por tanto, tería moi pouco marxe de maniobra. Tiña apuntado varias palabras, pexón. Punto limpo, que estaba falando, bueno, punto limpo perde vostede no convenio da zona franca, por exemplo, que falábamos antes, de reservar un espazo dentro dese metros que lle cede ou que está escrito que cedía... Non o perdín. Bueno, perdín. Non sei. É que eso non o diga, non o perdín. Non o perdín, eso non é verdad. Bueno, eu que Hostia, como dice que perdín? O terreno, pero vai me deixar falar hoxe. No, pero que non podo permitirlle que diga que perdín a oportunidade de un terreno para punto limpo do convenio, porque non é verdad. Ali parecía que todo espazo de libre disposición o Concello se perdía. Por tanto, igual fai caso de alguna alegación, é posible. Por eso eu digo. Benvidos esa. E logo, outra cousa que tamén estaría ben falar en Gondomar a respecto da vivenda é saber canta vivenda baleira hai, porque non sempre hai que construir, sino que a veces hai que aproveitar o que hai e que se movilice o parque de vivenda que está baleira para que poida ser ocupada por non ocupada no bo sentido, quer decir, dada para non hai un piso vacío. Bueno, digo vivenda baleira en xeral hai, seguramente. Aquí tamén hai vivenda turística por outro lado. Bueno, e pola banda do BNG, nos, como sempre, e este ano novamente, aos orzamentos da Xunta para 2026, pues, presentamos unha alegación no sentido de que se dotara unha partida importante, bueno, inicialmente 3 millóns, polo menos para empezar daba para algo, para vivenda de promoción pública no Concello de Gondomar. Como sempre, o Partido Popular co seu rodete de maioría absolutista non o estimou. Ben, entón quero dicir que todos os grupos políticos seguramente estaremos facendo algunha acción en positivo para poder construir vivenda para a grave deficiencia que hai e efectivamente que ao final se está expulsando aos veciños e veciñas, a xente moza que quere emanciparse do Concello precisamente para ir buscando espazos onde vivir que lle permitan pagar os seus salarios precarios, co cal, bueno, a situación non é boa. Indo ao concreto da moción, a ver, para o BNG, o espazo central de Gondomar anexo a Finca Peralba, na verdade que temos outra idea, é dicir, sería interesante que fora un parque público, unha zona aberta. Xa outras veces que houve algunha outra proposta respecto desa zona, dixemos o mesmo. A vivenda é unha necesidade imperiosa, certo, mas entendo que pode haber espazos en Gondomar que non se san precisamente ese. Eu creo que o centro da vila estamos indo precisamente a un modelo de vilas abertas, a xente que poida camiñar, pasear e demais, bueno, facer vivenda aí, sería un pouco restringir ese uso e a mí parece que si cambiara que non teña que ser exactamente esa parcela, eu me votaría, o BNG me votaría a favor sin problemas. Si non, sería unha extensión, porque en concreto nesa zona, o mellor non nos parece a máis aceitada. Nada máis, gracias. Gracias, non sei se ten que a palabra. Sí. Ten a palabra. Gracias, alcalde. Efectivamente, un poco en el consenso y en el senso de la señora Rodríguez, el Partido Popular no vemos que el espacio para hacer vivienda social sea Casa Peralba, porque consideramos que ya que tenemos un espacio, que se ha comprado un espacio, por cierto, una casa y un terreno donde el Partido Popular siempre apoyó para poder comprar, que ya que hay ese espacio, darle otra servicios para el beneficio de todo el ciudadano y de todas las parroquias que componen Gondomar. Sí es cierto que efectivamente hay que dar y buscar sitios para poder ofrecerle a la Xunta de Galicia suelo para poder hacer vivienda social, y además lleva un par de años apostando muchísimo con todos los concellos para poder invertir en lo que es la vivienda social, y creo que es necesario para todo el ciudadano. Sí es cierto también que efectivamente aquí hay que empezar de un plan urbanístico, donde echamos de menos, donde tenemos esa comisión informativa donde formábamos parte todos los grupos políticos, que queda muy bien en el papel, pero a día de hoy llevamos años que ni siquiera se nos ha juntado o reunido para poder informar un poquito, aunque fuese una vez al año, de cómo va ese plan inicial de aprobación.
donde ya lleva 8 años, por así decirlo, de retraso. Desde luego, el Partido Popular siempre estuvo al lado de tener que sacar un plan urbanístico, porque efectivamente Gondomar tiene que crecer. Los ciudadanos de Gondomar y mucha gente joven se tiene que ir de Gondomar porque no ven posibilidades ni de poder alquilar, ni poder comprar, ni poder construir, que algunos tienen sus parcelas para poder construir, y eso tenemos que avanzar y dejarnos de colores políticos y ir todos a un mismo son. Si echamos de menos, señor Ferreira, que nos traiga y que nos vaya a presentar ya todo cerrado sin mediamente poder consultar, ver o dar una valoración, porque usted aquí ahora lo único que se nos va a presentar va a ser ya algo cerrado, donde nosotros tenemos ocasión de presentar o no alegaciones, como cualquier ciudadano de Gondomar que tiene derecho a presentar alegaciones sobre esa aprobación inicial. Pero efectivamente, con algo hay que empezar. El Partido Popular se va a abstener en esta moción porque consideramos que sí es fundamental la vivienda social, pero también vemos que el sitio elegido por el compañero no es el más apropiado. De lo cual también tenemos que decir que nos alegramos que aquí el alcalde esté trabajando en posibles zonas para poder ofertar terrenos para hacer vivienda social. Gracias. Gracias, señora Bouzós. Bueno, eu empezo por o último que quería matizar. Digo, si a alguén se lle ocurre un sitio que a mí non se me ocurra, a mí é que lle dabo dado voltas, donde podríamos por a disposición da Xunta un terreno municipal para facer vivienda pública, por favor, que mo diga, porque a mellor a mí se me esquece. Mira que lle debo dado voltas a todo Gondomar e tal, he falado co arquitecto, con un, con outro, con... Non... Mira, Bayona tuvo a suerte de ter unha parcela pequeniña que puxa a disposición da Xunta e que van a facer, non me quero equivocar, creo que 20 viviendas. Vos creedes 15? Creedes en algún momento que se Almuiña tuvera terreno para facer 100 viviendas iba a facer 15? El prometeu, ademais, non sei cantas viviendas de promoción pública da campaña. Non estou entrando no reproche, Quero decir que eu sei que a súa voluntad sería por encima da mesa poder facer 100 viviendas ou 150 ou 1000. Pero ten o mesmo problema que nós. O único que conseguiu foi unha pequena parcela moi pequena que lle puxo a disposición da Xunta e que van a facer 15 viviendas, que non é nada. Se tuvera posibilidade lle pondría para facer 15, non, 150. Nigrán, o mesmo. Unha cousa paupérrima, enana, pequena. E Gondomar, pois non ten. E, ademais, é que así, a min a conselleira me trasladou. Temos cartos para isto. Hai cartos tanto da Xunta como do Goberno de España e non alcaldes pornos terreno a disposición. Bueno, isto tamén non é así, queda moi guai porque saben que podían facer... Porque eu dicía, dame cartos para comprar, en todo caso, un terreno. Porque claro, por a disposición sí, pero mentes compras, expropias, chegas a un acuerdo, tens que mirar se teis cartos, fas un pía, non sei que, pasan un montón de anos. Entonces, darnos tamén a posibilidad de comprar terreno para eso. Incluso, claro que sí, pero nos comprar tamén o temos complicado, porque a Xunta, como ben saben, sacan unha línea de cartos sin intereses, como se comprou Casa Peralba, como se comprou Bardelís, que tamén dá posibilidades de comprar terrenos. Tamén sale todos os anos, eu aí podría comprar terreno, pero que terreno compramos para facer vivienda pública? Non temos pezón, está todo tal, e os veciños aquí teñen as súas expectativas, non che venden, vas para lá, todos son de 2, vas para ali, todos son outros 2, e entonces a xente o que quere é facer edificios. E eu falei incluso con moita xente, falei con Fajo, falei con Pepe Quintas, falei do edificio de Penisco, toda esa zona, todos, non vendemos, saca o plan e deixate de historias, queremos edificar. Pero bueno, a ver, estamos aí, é complicado, é unha pena, é unha pena que non teñamos un sitio, pero tamén non todos os sitios valen, e bueno, eu decíalle, non é que levemos 8 anos de retraso co Pexón. Eu non quero... Do Pexón estuvamos traballando constantemente. Eu solo decirlle que a última sectorial aprobada que nos chegou foi de aí pouco tempo,
non quero dar unha data, pero creo que estábamos falando incluso despois do verán, que era de costas. E hasta aí todos son sectoriales. E me lembro que hubo que empezar o 16 con todo de novo, señor Araúxo. E outro retraso foi que Costas do Estado nos mandou de volta ao Pexón e nos lo pedía en castellano. E hubo que modificar, volver a leválo, tal. Entón son atrancos. Ahora está, eu non vou dar, non lles vou dar a vostedes un Pexón cerrado. Olvídense. Eu non quero facer política co Pexón. Eu que quero un Pexón de mínimos para que a xente poida facer edificios, construir armónicamente, acordar leis, vivienda unifamiliar, ampliar os núcleos. Temos 100 e algo núcleos. Estamos ampliando núcleos, cada núcleo nos leva 4 anos. E non damos acabado, informe da Xunta, informe de non sei de que, informe de non sei canto, por o menos que queden todos. E non me vou dar cerrado. Eu, así que o arquitecto me diga o Pexón está perfilado co equipo de redactor e demais, xo teño, eu vou a convocalos a vostedes, os portavoces, ou ao grupo, ou a todos, da igual, a min digo, como se queren vir, porque ao final entre os non escritos, os grupos e tal, quedan 4, convocando os portavoces quedarían 4 fora, que tampouco é o problema. E que veñan, e eu non lle vou explicar, eu vou explicar ao arquitecto municipal e ao equipo redactor, fagan as preguntas que queiran, e cando lle pregunten, oye, esta casa por que non a metemos? Porque a lei dice tal, porque a Xunta nos dice tal, porque Aguas nos dice tal. Todo vai a ter un porqué objetivo e jurídico. Non van a encontrar nunca nada que eu me haya metido. E tamén lles digo, eu o que indico é todo aquel que poidamos deixar ben pa diante. Aquilo que se trata de contentar a todo o mundo dentro da lei, non de fastidiar a nadie, e que a Xunta non lo aprobe, porque claro, eu en ese sentido son realista. Nos vamos a aprobar isto inicialmente. Aprobalo inicialmente xa é unha base moi boa, que xa nunca temos que volver a empezar de novo, porque o problema é que cada vez que hai unha modificación da lei te mandan a empezar de novo, como foi dizer. Aprobalo inicialmente. Vale, iso é o básico. Ahora, expolo, presentar alegacións. E das alegacións eu que teño tamén o compromiso da Xunta de Galicia de miralas todas con maior cariño do mundo para encaixalas dentro da legalidade, con todo o cariño do mundo. E desde aquí se vai a facer. E despois hai que aprobalo provisionalmente. Aquí. Contestando, desestimando e tal as alegacións. E despois, cando este aprobado provisionalmente, se manda á Xunta. O que está claro é que cando vai á Xunta non hai que ser parvos. A Xunta temos que falar con eles. Non se trata de mandar o que nos queiramos e cando chega ali non lo manda de volta. O que non aproba definitivamente é a Xunta. Entón, temos que ter a certeza de que vaya pactado todo para cando chega a Xunta que sea aprobado. Porque se metemos cousas que nos van a aprobar, vamos a perder o tempo. E aí, cando este inicialmente, non sei como vou a facer, eu non quería moito a política, xa sabemos como é, van a ter opción e falen cos técnicos e traen as súas ideas e pregunten esta referencia catastral por qué e isto por qué non e tal, e verán como si queren vamos a participar todos porque está feito así desde o punto de vista técnico puramente e van a participar e van a decidir. Eu espero que fagan as aportacións que consideren, que me traian as referencias catastrales, que me pregunten que tal, os técnicos, e todo que este ben para dentro. E xa me gustaría, e créanme que non o fago por interés político, xa me gustaría que entre todos, aportando todos, fóramos capaces de aprobalo inicialmente e poder salir todos dicindo que todos, non o goberno. Eu xa me encargarei tamén de que vostedes teñan o seu espacio e o recoñecemento que merecen da iniciativa, que se aprobara inicialmente, canto antes, e a tirar, porque así é a solución de Gondomar. Non se pode ter todo isto bloqueado, non se pode ter un pueblo, eu son consciente, tanto desde o 2005, 20 anos sin Pexón, volta pa aquí, agora o Pexón, ademais, este Pexón non ten nombre, porque aquí os Pexón sempre se conoceron
permítaseme sanamente, o pexón de Alejandro, o pexón de Lameiro, o pexón de Araúxo, o pexón de Guitián. De momento, eu creo que conseguimos que, cando estaba Iria do mandato pasado, non fora o pexón de Iria, e en este que sea o pexón de Ferreira. Non se, é o pexón dos técnicos, do Concello, de todos, e vai ser o vosso pexón. E eu, todo o que me digades, só digo aquí públicamente, todo o que me digades, que se poida meter do pexón para favorecer a veciñanza de Gondomar, pa diante, que sea legal, que sea que encaixe. E é o que temos que facer. E nada máis. Araúxo, eu sinto, eu creo que non o ten que tomar como unha derrota, ni moito menos. Vostede non ten por que conocer que a lei non permitía isto. Hai un informe do arquitecto que eu lle vou a pasar, dice que non, os por hoxe, creo que hai outros sitios, a intención foi boa, eu tamén o pensei, eu tamén esa idea tamén a tuve de facer, porque pensaba eu, hombre, se do seu momento a finca de Peralba xa cortaron a mitad para facer un edificio, pois podemos cortarla en outro pedazo máis para facer outro edificio de vivenda pública. Tamén podía ser unha idea así abrupta, non? Pero xa o primeiro que me espetaron foi, non podes. Eso xa non. E podrías darlle voltas e tal, pero un problema. O meu, ti sabe, perdón, usted sabe como funciona. Os meus informes van a ser en contra, ese non é o sitio, aí non vale, os dos edificios non queren, outro tal. A finca ten un valor que recuperamos agora, pois ca casa, co seu entorno, a zona jardinada, a recuperación do hórreo, do palomar, do pilón que hai ali, todo aquilo, e ten que ser un sitio, pois evidentemente, que sea moi transversal entre Casa de Lis, Casa Peralba e tal, e que sea unha zona, pois, un pulmón dentro do casco urbano onde podamos ir ali de maiores a leer, a brincar e demais. Eu tamén quería facer unha piscina, veme agora a cabeza, non? Quería facer unha piscina, unha das cousas dos meus objetivos é facer unha piscina pública aberta para o verán, e acabarei facéndoa para que a xente teña un sitio onde poida ir a unha piscina, non teña que ir á playa e tal. Creo que é fundamental para Gondomar, e tamén estou buscando uns terrenos. E do plan general verán ustedes onde vai a piscina. Seguro que non lles gusta, pero habilitas un sitio para eso, con certos problemas, E tamén lle dicía eu aos técnicos, por que non facemos a piscina en Casa Peralba? Porque aí tampouco quedaba mellor tan mal, pero tamén visto así, dice, a ver, pensa un pouco, o sitio non é o adecuado. Todos pensamos en Casa Peralba por o mismo, porque é o único terreno que temos. Elévate aí a cabeza a buscar ese terreno porque é o único que temos. Pero despois pesas as cousas en frías e falas cos arquitectos, pois con Vicente Pinto, Antonio Soliño, co municipal e tal, e che dicen, che fan mirar as cousas como é unha visión de futuro desde un punto de vista urbanístico, e dices, tedes razón. Entón, moitas veces nos cegamos por querer ter un objetivo, unha piscina, un edificio para viviendas públicas e tal, e como é o único sitio se nos vai aí a cabeza. Pero bueno, iso tamén é lícito por a nosa parte, Os políticos estamos un pouco para barallar. O que pasa é que despois temos que saber hasta onde nos metemos. E isto, Antonio, pois aí chega un momento que non é o sitio, home, non é o sitio, ni se pode, tampouco. Os poros non se pode. Ben, nós vamos a votar en contra, máis que nada por informe. Si, agora remata vostede, e listo. Venga, ten a palabra. Bueno, a ver, é que, claro, este é un debate espiñente, eu só sei, non? A ver, os informes dos arquitectos, claro, a min eso de que non se pode, inténtese, porque ao mellor igual levamos sorpresas, porque o plan de interese autonómico precisamente está para resolver ese tipo de dificultades que aparentemente se ponen. Habería que tramitalo e tería que informarlo quien o ten que informar, porque claro, por que non se pode facer aí un edificio, unha edificación, e se poden facer vivendas, edificios, etcétera, etcétera, ao lado do Pazo do Conde, por exemplo. Bueno, edificios non se fan. Estamos falando dun BIC. Entón, aí podese facer unha urbanización e seguir urbanizando, e aquí non se pode facer. Ben, fale co arquitecto e pregúntelle, porque debe estar en algún caixón, o proxecto, o anteproxecto que se fixo dende a Consellería de Teresa Tabuas no ano 2008-2009, que, por certo, urbanizaba todo eso hasta arriba, hasta Meixeira,
donde se construía un bloque de vivenda pública aí, se lle daban vivendas na traseira dos edificios que eran el Duallen de licencia directa. Que é onde lle digo eu. Chegou a haber unha asamblea aquí de propietarios e había de todo, mayoritariamente había quen estaba a favor, porque a organización facía a xunta, ojo, ben? Ese informe, ese anteproxecto, ese estudio está ali, o arquitecto municipal hasta creo que algo informou, non desfavorablemente, vieron os técnicos da Consellería, en fin, eso está no Concello. Pero perdón, esa é a idea que eu teño, non estou dicindo dese edificio e todo, pero si os propietarios. Claro, a diferencia non lle podes dar 2 euros metro cuadrado. Pero a diferencia, e daquela tampouco, porque esa parte estaba sin desenvolver. E, por certo, a Xunta, que é unha pregunta, non urbaniza, fai vivienda. E depois as carreteras ten que facelas o Concello, Bien, aí había un acordo en marcha. Bueno, eran outros gobernos e outros tempos. Claro, había un acordo en marcha, xa non había plan xeral tampouco, porque o plan xeral foi anulado no 2005 polo Supremo definitivamente, por certo. Foi anulado por un informe da intervención que decía, teño na memoria grabado, que decía que o plan xeral non ten recursos para desenvolverse, era o que decía, pero tamén decía, acto seguido, na seguinte frase decía, pero será o propio plan xeral, cando se bote en marcha, que de autofinanciarse. Ben, por eso foi tumbado o plan xeral. Lea. Conozo perfectamente ese informe. É máis, lle podo dar o meu traballo de fin de máster que vai sobre eso. O informe de intervención decía que non había cartos para desenvolvelo, pero que sería o propio plan quen de xenerar os recursos. Como así foi. Os informes os informes de sostenibilidade económica e financiera dos plans xerales resúmense en unha frase: si non teis para gastar non pintes. Bien, pero non decía... Ten que ter sustento económico para que o que pintes se poida levar a cabo, senón é nulo de pleno dereito. A interventora non dixo desfavorable, dixo que sería o propio plan quen de xenerar os propios recursos. Bueno, acabou como acabou, pero aínda así todas as zonas verdes, o centro de saúde, etcétera, salen do plan xeral do 97. E son moitos miles de metros, porque claro, aquí falamos da finca Peralba, que non se pode edificar, non sei que non, porque parece que vivimos en Nueva York e que non temos espacios verdes. Bueno, de entrada xa non é cuestión de poder ou non, é que non nos encaixa o sitio, eu non quero aí. Entón xa non é cuestión de se poida. De que os urbanistas... Eu vou votar en contra porque non quero que hai ese sitio para viviendas. Eu teño que decirlo e... Bueno, eu espero que toda esta información que nos deu destes informes de todos os proxectos oxalá frutifiquen, miro que lle digo, oxalá frutifiquen e que conste en acta. Ahora, eu a min no tema creo que non se entendeu ben o que é a vivenda de promoción pública. Creo que non se está entendendo. E creo, ademais, que hai unha certa idea de dicir, bueno, a vivenda social, canto máis afastada da vila, mellor. Eso está no ambiente, créame, eu así o percibo. Entón, eu digo e remato, o problema da vivenda é un problema serio, gravísimo, e hai que meterlle o dente a eso. E nós temos a obriga moral e política de facelo. Nós poñemos isto encima da mesa. Vostedes inténteno, falen coa xunta e digo, mira, o arquitecto di que isto que non é moi tal, pero sería posible un pie, a ver que o digan, xa verá, pero bueno, vamos a ver, se non hai vontade política, pois non hai nada que facer. Xa falamos ca xunta, estamos falando ca xunta para promocionar vivienda pública en Gondomar, estamos buscando terreno, xa falamos de... Pero se acaban de decir que non hai posibilidade de buscar terrenos. Atendas, estou dicindo que non temos os poros unha parcela municipal de apoio a disposición. Dixenlle tamén que estamos traballando en comprar terreno e falamos con moitos propietarios. Mencioneille personas conocidas de Gondomar que teñen terrenos e que non venden. Faleille de un que está baixo o ollo deste goberno para chegar a un acuerdo para conseguir ese edificio que está abandonado sin acabar e 8.000 metros de terreno para despois facer aí un PIA, en todo caso, pero estamos na negociación de chegar a un acordo cos propietarios sen irse a un procedimento de expropiación que hai que justificalo por interés general, que cabe recurso, que hai que ir ao final ao justiprecio e que sabe que esa non é a solución, hai que falar ca xente.
Si desbloqueamos eso e podemos comprar ese edificio con ese terreno, miraremos como compramos, será outro debate, pois con recursos propios, cos cartos da Xunta, faremos un PIA e tendremos eso pois dentro de lo que sexa. Estamos traballando en eso. O debate aquí é outro, non só desde o punto de vista urbanístico do edificio en Casa Peralba, posible ou non posible desde o punto de vista técnico, sino que vale, usted sí, pero eu nos, por exemplo, pero mire, nos falamos claro, o posicionamento do Partido Socialista que coincide con este goberno é co sitio inda que fose posible construir un edificio e chegar a unha posibilidade de facelo non é o máis idóneo para levar a cabo isto. Aí estou de acordo, acaba de dicirlo vostede, entonces, claro, é o posicionamento do Partido Socialista, sí, que eu non comparto. Pero do Partido Socialista, do BNG, que xa estén tamén, e do Partido Popular, e usted, pero non pasa nada. Non comparto. Pero iso é o bonito, usted está de acordo, nós non, e a xente depois xulga, joder. Pois habrá xente que dirá, pois ten razón Araúxo, deixarvos de tanta historia e facer... Por eso non quero facer... Pero nós temos que... Pero nós temos que posicionarnos e hai que mollarse. Eu non vou a seguir traballando en outros sitios, en outras líneas e tal, e Casa Peralba, non, eu espero que o día de mañán sea un sitio para facer conciertos, para facer actividades ao aire libre, para que vayan a leer os de contacontos, que sea unha zona cunha protección paisajística e un pequeniño bosque dentro do concello, con bancos, con tal, non sei que, unha biblioteca, un centro lúdico, que haya transversalidade entre un edificio e outro, que a calle paga co Mariño, e que quede eso do centro de Gondomar e que vaya crecendo pois para Chaín, que vaya crecendo para Toucido, que vaya crecendo para Gamallosa e que vayamos tirando. Para iso fai nos falta un planeamiento. Esa é un pouco a miña visión, pero a mí estou equivocado, Se me permite rematar, xa remato, mire. Bueno, eu estaba... Se queres pechar despois, bueno, te parece. A ver, eu digo que é posible perfectamente, vale. O que pasa é que hai que intentalo. Vostede acaba de clarificalo ahora perfectamente, que é un posible. Eu non o miro aí. Do seu partido. Perfecto. Xa está, xa me quedou claro, non hai problema. Pero non engaño a nadie, non, claro que non digo iso. Eu, mire, só un apuntamento, no do punto limpo reviso o expediente e ese convenio, cando nos collemos ese tema, tiñamos a reclamación formal encima da mesa da Comunidade de Montes para decirme, eso é meu. Eso é meu. E entón hubo que o Concello, ao pé dos cabalos, a saída posible e única que hubo para rescatar aquelo foi firmar ese convenio. Porque levaba eso traballando en precario, construído en precario, que non estaba inaugurado, 2 anos. Ben, entón, hai que aclararlo tamén. Eu non estou aquí repartindo culpas. Nos herdamos unha cuestión e resolvemos o problema, que é o que ten que facer calquera goberno co que lle deixan que ven detrás. Bueno, eu non sei, eu creo que o tema da vivenda pública a nós nos preocupa e creo que faríamos outro tipo de exercicios. Vamos a seguir buscando. Busque ese expediente do Concello, se he de buscalo eu, que igual teño unha fotocopia por aí, pero o arquitecto teño que ter, e creo que hai un informe da Consellería e do técnico da Consellería do arquitecto, donde aparece incluso unha foto aérea co deseño de toda esa zona. Antonio, dolle dicindo que sí, que lle dou a razón, que xa coñezo e que é viable facer aí un PIA, é viable. En toda esa zona podemos facelo todo desde aí hasta o cuartel da Guardia Civil. Esa era a idea. Claro que se pode facer. Estou dicindo, pasa que hai que chegar a un acuerdo con todos os propietarios. E entonces aí é onde está o problema, que a xente... Naquela altura non se pode facer, claro. O Concello non tiña nada. Estou dicindo que todo iso son propiedades privadas e que hai que falar con todos e se está falando. Dígolle que a maioría daquela, claro, estamos falando de moito tempo, daquela a maioría dos propietarios, menos un par deles, non o miraban mal. Non, que va. Si somos capaces de desbloquear o edificio ese, está en construcción, cerrar o outro edificio facendo unha malla, un novo. Sí, eso estaba previsto. E temos a franja de terreno hasta a circunvalación, que queda toda humanizada, con acceso por abaixo e tal do río e todo eso. Xa sería la leche, porque podíamos facer aí, a mellor estamos falando de igual, non sei, 60, 70, 100 viviendas. Eso sería, como non teño necesidade de ir
hasta o cuartel da Guardia Civil, con coller solo esos propietarios que hai aí, desbloquear ese tema e ser capaz de chegar a un acordo económico, comprarlo e tal, que en eso estamos, facendo unha tasación e tal. O que pasa que, claro, iso os porose, a non haber plan general, iso non vale nada. Entonces, eu non podes dicir a un tío, vouche dar 3 euros por metro, 2 euros por metro cuadrado. Está que me estás de risa, o que, hombre, podes darlle algo máis, a mellor 10 euros. Igual sí, pero non é unha solución. Que vamos a seguir traballando en eso. Pero Casa Peralba non, hombre. Casa Peralba vamos a empezar ahora en un par de meses estará o proxecto acabado de Antonio Soliño e vamos a empezar a reformar eso e a ver que facemos con todo. E, bueno, o importante era conseguir financiación, conseguiuse e claro que sí, vamos a ver se facemos vivienda pública. Tamén me ven outra cabeza que pensei en outro terreno, pero a cestería tamén recorrín todo, hasta pensei dos campos de fútbol, de facer viviendas e quitar o campo. É unha broma, pero sería un terreno cojonudo. Bueno, Manuela quería un pouco porque nos extendemos todos e tal, por cortesía, en la que cerre despois Araúxo brevemente, señora Rodríguez. Si é para darme caña, non, Veña, espere. Sí, que isto, desde que lle das hai que esperar a que se poña, se lle vai rápido non entra. Ahora, bueno, ten un tiempo... Vale, non, eu só quería dúas cousas que antes me quedaron atrás e que estaban na súa intervención anterior. E é que falaba de que o que había que poñer era terreo a disposición dos promotores para que pusieran vivenda. Falaba do PSOE, non? A ver, cando se fala de construcción de vivenda de promoción pública, se trata de promoción pública. Claro, porque o problema da vivenda neste momento é precisamente a especulación de os que construen vivenda para facer negocio. Eu falo de pôr o terreno a disposición para vivienda pública, claro, para abaratar a vivenda. O plan xeral moi ben para moitas cousas, porque evidentemente hasta os pequenos propietarios que queren facer unha vivenda unifamiliar teñen dificultades, pero, ollo, que eso non é a vía para facer vivenda para o momento crítico que hai, que ten que ver coa vivenda, que o que hai que facer son políticas que revirtan esa bola de especulación que hai alrededor de os alugueiros, tamén dos prezos da vivenda comprada, pero neste caso do que falamos é de facer vivenda de promoción pública, que seguramente o goberno local co goberno que é competente, que neste caso é a Xunta, podrán chegar a atopar o lugar idóneo e a momento debe ser xa, porque a cousa urxe, e que neste caso a opinión de que ese espazo que se propón nesa moción non é o máis acaído, como tampouco por poñer esa finca vai ser máis rápido, eu creo que se debe buscar outra alternativa, porque evidentemente non porque non queiramos que as vivendas alugueiro sociais, que non son, que xa non se chaman sociais, que aquilo temos que desterrar esa palabra. Eu dicía en caso pola señora Buzos. Mira as vivendas sociais de Alicante de ayer, que edificios máis chulos son, que se meteron todos os políticos. Para vivir dignamente, porque hoxe a inmensa maioría das persoas teñen dificultades para hacerse unha primeira vivenda e, por tanto, aí onde temos que estar. E iso non significa que non queiramos as vivendas sociais ou de determinadas persoas, como se dixo por este lado, nese espazo. Non é iso, é outra cousa. Pero simplemente quería aclararlo, nada máis. Vale, gracias. Bueno, Araúxo, por cortesía ou por dereito, a rematar. Ai, perdón. Brevísimamente, eu lamento que non se tome isto en consideración. Si se toma, hombre, en consideración o tomamos, Araúxo. Lamento que non se tome isto en consideración e tamén xa postos a augurar, eu auguro que Gondomar non vai ter vivenda pública daqui a 10 ou 15 anos. Nada máis. Bueno, intentaremos que sexa quen esté, que faga eso. Nós non tomamos en consideración, sí que o tomamos en consideración moitas veces, pero non, porque, a ver, perdón, que dalle igual, pero vamos a ver, pero non se trata de tamén ganar ou perder, isto non é unha cousa de a ver quen gana, quen perde. Primeiro,
Pero mire, estamos traballando para conseguir sitios. Hai posibilidades de buscar sitios alternativos. Lles pido, ademais, a colaboración total. Ese terreno coincidimos, nós, por lo menos, o goberno, que non é o sitio adecuado para facer ese edificio aí e tal. É respetable, ten que entendelo. Podemos estar equivocados. Segundo, que dicía antes Manola, se ainda tuviéramos encima da mesa a posibilidade de pómolo e vamos a facer viviendas. A mellor sacrificamos o sitio por a inmediatez. Pero decimos, pómolo e temos que facer un pía. E nos tiramos 3 anos. Pois a mellor hasta temos un ao lado que non fai falta outra. É dicir, se for unha cousa de que se estuéramos xogando ou facer vivienda ou non, póndose terreno, a mellor hasta sacrificábamos outras cousas. Pero aquí hai que meterse de todo un procedimento que sabemos que vai a ser longo. Entonces, a mellor postos a facer eso, por que non nos vamos arriba donde di vostede? No, mire, longo no, se o Concello está disposto a darlle o que queren pedir, xa está, porque o venden. Se che dice, no, queremos 3 millones de euros por isto, vas ali a darlle, se che firman todos. Bueno, claro. Bueno, pois que non, que está ben a súa iniciativa, pero, oye, nada, eu creo que eu creo que este era un punto que nos estendemos moito, porque tocamos é un punto importante, por eso falamos moito tranquilamente, saltámonos un pouco os tempos e todo eso, porque é un tema de vivenda pública e todo, e sobre todo os que creemos en este tema, por iso é a maneira de falar, e eu quero falar da tranquilidade. Eu non lle digo que non, o sitio non é... Fale co arquitecto municipal e pídalle eses planos. Pero xa coñozo eso, estou lle dicindo que xa o coñece, sei que se pode facer a través dun pía desde aí hasta arriba. O problema é que si para facer eso temos que expropiar ou chegar a un acuerdo. Entonces temos que coller e temos... Pero que non me... Xa sei, por eso non o quero levar hasta arriba, quero levalo cos propietarios, é que só falamos 20 veces. Bueno, mire, se quere dolle o teléfono, fale con eles, eu que sei, hombre, a ver si venden, claro, veña, vamos a votar porque isto non dá para máis. Bueno, veña, vamos a empezar por os votos a favor desta moción. Venga. Abstencións e votos en contra. Venga. Pasamos á seguinte moción, que é do Partido Popular, para solicitar o arranxo dun camiño en Portavedra. Ten a palabra, non sei quen a vai a defender, o señor Bouzós, sí. Pida, marque aí. Gracias, alcalde. Esta es una moción para solicitar el arreglo del camino dos campos do rego de Portavedra en la parroquia de Mañufe, para ir agilizando y no leer toda la moción. Solamente decir que los vecinos de Portavedra en la parroquia de Mañufe vienen reclamando desde hace tiempo el arreglo de los caminos de dos campos y de Regueira, y denuncian el mal estado en que están esas condiciones de esos viales. Si voy directamente ya al acuerdo, si le parece bien, tienen todos la moción, y la Corporación Municipal de Gondomar acuerda instar al Gobierno Municipal a comenzar las gestiones necesarias, permisos, proyectos y financiación para el arreglo de los caminos de Campos y de Arrega en el barrio Portavedra, en la parroquia de Mañufe, procediendo a la ejecución lo más ágil posible. Ese es un poco los acuerdos, ante todo, que tenemos aquí las fotos, tenemos el recorrido para que valoren, sobre todo para poder meter, arreglar el asfaltado, meter el saneamiento y alumbrado y lo que consideren, para poder dejar en condiciones esos viales para los vecinos de la zona de Portavedra, en el barrio de Dos Campos e da Regada, para Mañufe. Muchas gracias. Gracias. Chamas así, Barrio Dos Campos, ¿sí? Claro, que non me coincide. A ver se nos vamos a equivocar de camiño. Claro, digo, Dios.
Fixo unha traducción. Cando se usan os traductores automáticos, hai que ver que os topónimos hai que respetarlos na súa fórmula, e é eidos, non campos. Claro, claro. Claro, claro. El pan de los monjes. El niño del águila. El pan de los monjes Es... Carmallito. Sí, Dos eidos. sí, pero ahora hai que porse as pilas que estamos xa en Champions, que somos diputada, que xa non é cousa de andar por casa. Que veña, nada. Vale, no, é que non me, eu estaba leendo, non o digo por isto, estaba leendo e non me coincidía o camiño, digo eu, joder. Pues doy a palabra ao señor Gómez, pida aí. Ten a palabra, concelleiro. Bos días, gracias, alcalde. Bos días a todos e a todas. Vamos a ver, non fan falta plano, señora Bouzós. Coñecemos os camiños moi ben. Son camiños como todos, ¿no? Que se eleva feito, bueno, o manteñemento desde fai tempo, tanto o camiño dos eidos como da rega, o manteñemento que se fai a todos de bacheo, pero bueno, concretamente aquí nesta zona pois hai casi 2 anos quitáronse as aguas, esos camiños tiñan un gran problema, e os mesmos veciños tamén, ca agua da riba do monte, da carretera, viña toda para baixo, e bueno, despois de, bueno, nos lo solicitaron, e bueno, dali a pouco de coller esta concellería se quitou a agua, se canalizou, se cortou a carretera general, a que vai a Portavedra, a que vai a principal, e se quitou a agua, e se prepararon naquele momento, se canalizou e se fixo unha pequena reparación. Recientemente volvemos a facer outra reparación con formigón, canalización de aguas, de todo, e bacheo o que levamos feito hasta agora. E se leva falado cos veciños de que, claro, esta hora xa, pois, como todos os camiños, non? Cando levan moito tempo, o asfaltados e todo eso, pois, van tendo necesidades, en este caso, pois, sí que un deles de tantos, Gondomar sabe que ten 75 km cuadrados e ten máis de 400 camiños. O que camiños así pequenos e todo eso, igual se nos podemos a sumar 300 e pico, 400 camiños. Hai algúns que están peor e outros que están mellor. Este é un camiño que sí que necesita, estamos de acordo que necesita, non? O que me sorprende a min, non? Despois de haber feito esas actuacións, haber estado ali, fai pouco estando ali solucionando e llevar os problemas de canalización, un trozo de pavimentado de formigón, falado cos veciños, consensuado, donde o meteríamos nun proxecto, ou, bueno, neste caso 2 proxectos que son 2 camiños, aínda que están na mesma zoa, máis ou menos, que agora viñan solicitando por outro lado, cando nos é un tema que tiñamos e temos para meter nun proxecto e metelo pois no plan de camiños para reparar e facer, bueno, cos seus permisos correspondentes e todo o que hai que facer, non? Cando se fai un proxecto, pois con todo eso, non? Me sorprende ahora que diga que tamén saneamento. Dase conta, non? Que a Portavedra o saneamento, a seguinte conexión debe estar a 5 ou 6 km dali. Estaría no barrio de San Andrés, en Anda, baixo. Eso. Unha vez se fan, poderían quedar canalizado. Ahora, facer 5 ou 6 km de saneamento, pois sí que hai zoas que están moito máis accesibles para poder facer e dotalo de saneamento aí. Bueno, pero ese é outro tema. Pero que dicía que nos sorprende un montón, non? Cando con todos os veciños se falou que se pediría un proxecto e todo, se seguiría facendo mantemento, e cando toque, pois se faría. A sorpresa é enorme, non? De que ahora, por outro lado, soliciten, non? Nós estamos totalmente de acordo que se necesita. Pero bueno, despois desta nova solicitud por outra vía, de outra forma, pois temos que darlle unha pequeniña volta e o levaremos, este goberno vai levar novamente a un estudio onde o falaremos, pero que sí que estamos de acordo, tanto é que llevamos a votar a prol desta moción, pero sí, faremos un novo estudio do tema. En un principio nada máis, algunha cousa máis queren saber, é algo que coñezco. Penso que todos a estas alturas, todos, pero aí moi ben en este caso. E, bueno, estamos de acordo totalmente. Eso. Lle daremos unha voltiña, un novo estudio, como acabo de dicir. Nada máis. Moitas gracias. Gracias. Bueno, eu vou añadir que a semana pasada, esta non, a semana pasada me reunín con un dos veciños por este tema que mo trasladou por primeira vez e falei co concelleiro e xa había estado ali e tal. Pero bueno, isto é así, a política ao final, pois diríalle tamén a algún concejal do PP, oye, temos isto aquí mal, a ver se nos botades unha man, e José diríalle a Paula,
hai que gravar unha moción destas, porque esta xente pide aí facer un camiño e a presentan. Tampouco hai falta ser moi... Pero nos parece ben. O que pasa é que quero que entendan que podíamos traer 60 mocións todos os plenos, porque hai 20.000 camiños. Eu sei de camiños que ainda están de terra. Nos encomenzamos a semana pasada un camiño en Vincios, non da Portavedra, sin faltar o respeto a ningún da Portavedra, quero decir, ao lado da carretera general, en Tumbio, un camiño que ainda está de terra e está cheo de casas. Empezamos a asfaltalo agora, quero decir, e sabemos de algúns de terra ainda que vamos a facer, que hai camiños que ainda están en Abrullido, temos outro e tal. Sabemos que hai moitos camiños e demais, pero bueno, é verdade, vostede conoce perfectamente a financiación deste Concello, ten unha financiación propia, que é un investimento mínimo de acordo aos ingresos e tal, e despois o que entra a aportación da Diputación, aportación que lle dá o Estado. Non, tampouco a Diputación non ten unha máquina de facer cartos, é o que lle dan outras administracións. A Diputación non cobra impuestos, non se autofinancia. A Diputación simplemente é unha administración que o que lle dan o reparte mellor ou peor, según lle convén. Por certo, a partir do bipartito conseguimos un reparto ecuánime, non? Hai o obxectivo, que hasta ahora non o había. E, é dicir, con isto a ver se quero dicir que a Diputación tampouco fai nada do outro mundo, simplemente nos dá os cartos aos concellos que a súa vez lle dan as administracións ulteriores. En este caso nos dan para investimentos sobre 700.000 euros ao Concello de Gondomar, que eso sale máis ou menos en 70.000 euros por parroquia, vale? E entonces tampouco dá para moito. Despois hai que cofinanciar moitas veces, como é o caso da carretera de Borreiros, que hai que cofinanciar ese proxecto que nos deron 900.000 por un plan extra, pero hai que por 400 encima. Despois hai que cofinanciar Donas, que tamén eran 900 e hai que por 300 encima. É dicir, que chega un momento que dos 700 non se queda nada, non? E a partir de aí a Xunta de Galicia saca todos os anos unha subvención pequeniña de 40, 50.000 euros para camiños e carreteras con unhas características moi marcadas, e iso é o que hai. Recursos propios, o que nos corresponde da Diputación e os que nos sale da Xunta. E despois, por aí, para fondos para temas de eficiencia energética, edificios, PIEs, ediles e tal, fondos europeos, pero non está pensado xustamente moito para isto, non? E é o que hai. Que quero dicirlle con eso? Que agora que ostenta un cargo de responsabilidade política da Diputación, a ver si para Gondomar é capaz de traer un convenio de colaboración como están firmando a Diputación cos concellos do PP en todas partes. Convenios aparte. Bueno, esa non lle falo da Xunta. Eu abro o periódico e miro, a Xunta de Galicia, Aguas de Galicia, firma un convenio de colaboración de non sei cuántos millones con Puentareas. Firma con Mos. Firma con Bayona. Firma, digo eu, hostia, de verdad que non se equivoca nunca, non firma nunca co BNG nin co PSOE? Non se equivoca nunca, sempre firma co PP. E dice la lei de aguas do ciclo integral, oye, todo o que se recupera aquí debe repercutir en nós. Eu agora digo, oye, non hai maneira de que Gondomar, Aguas de Galicia, aparte dese proxecto que vai a facer, que non son cartos da Xunta, son cartos de Europa, son os FEDER, o sea que non son deles, que os teñen aí guardados para gastar en Gondomar desde hai un montón de anos. Claro, teñen a sorte que non lle cobran xuros, que iso é curioso. Cando non nos dan os cartos e non nos invertimos, cando os devolvemos, pagamos os xuros, pero as outras administracións non, ainda xogan con eles. Entonces aí van facer esa obra. A ver se facemos unha obra con Aguas de Galicia, a ver se facemos unha obra de 3 ou 4 millóns de euros, ou 2 ou 1, para saneamiento, a ver se Aguas algún día se porta e a Xunta, porque e a Diputación. Eu onte abría as redes sociales e este é un mundo ao revés, non? Entonces, claro, abres, é dicir, debido ás chuvias, a carretera que arranca para Prado Vilas se derrumba o muro.
chama a xente, intervén a policía, vallamos, restituímos a carretera para que pasen os veciños por a parte de abaixo, estamos ao pé de cañón, o concelleiro chama o vigilante da Diputación, poñe en coñecimento, adoptamos as medidas de seguridade, facemos todo o traballo, non? E onte, agora nas redes sociales, e miro o presidente da Diputación, con todo o seu equipo de técnicos, e a diputada provincial, Paula Bouzós, dicindo que esa obra se vai a facer xa por emergencia, por un valor de 85.000 euros, que xa lle chega ao muro de carajo, 85.000 euros por 4 pedras. Por certo, non avisaron nin o Concello, nin avisaron da visita institucional, unha falta de respeto total, non dixeron vamos a pornos cas obras, non lle dixeron aos veciños vamos a cortar a carretera, apareceron ali con un vídeo, unha foto, vostede tamén, e anunciando que van facer unha obra. E hoxe da prensa do Atlántico Diario sale incluso algo así como la Diputación de Pontevedra colabora con el Concello de Gondomar, colabora, é dicir, a carretera é deles, titularidade da Diputación, colabora, quere dar a entender, confundir a ciudadanía de que viu o presidente e Paula Bouzós a arreglarnos un camiño e unha carretera que era nosa e que nos gastou aí 85.000 euros e dar a entender, colabora no, la titularidad de ese vial y la obligación de restituir el mismo es de la Diputación, no colabora. E la Diputación, en todo caso, ejecuta unha obra que lle corresponde. Y lo normal es que si el presidente viene al territorio, el presidente de la Diputación con la concejala de esta corporación e diputada, por certo, tamén son diputado, teña a mesma acta que vostede. A única diferencia é que eu non goberno. Manuela ten a mesma acta que ten vostede e eu, a diferencia é que non gobernamos. Pero somos diputados igual que usted, da Diputación. Os tres. É a primeira vez da historia que Gondomar ten 3 diputados. Todos os partidos políticos. E, hombre, o normal é que se ven o presidente, despois de que nos fixemos todo o traballo de campo, aguantamos os veciños, suframos a solución, falamos con o legario, co outro e tal, e que igual, o normal é que nos avisen, alcalde, vou ir a mirar esas obras, vou pasar por aí cos chalecos amarillos, vamos a sacar unha foto, chega un pouco máis tarde para que non salas, pero que sepas que vamos. Ou vamos a ir ás 11 e vos vides ás 10:30 para cando chegueus e non estades. Por lo menos esos trucos, pero non veñen e non se cortan un pelo. E dicen aínda por encima que colaboran co Concello de Gondomar. Claro, cando marchades e salides das redes e do vídeo e tal, o primeiro que fai o veciño e os veciños de abaixo chamar ao Concello e dicir que pena non nos collereu aquí, hombre, porque resulta que a terra toda do valado cruzou a carretera, marchou aos campos e agora vai estar salindo da carretera da Xunta. Virme a limpiar. Eu, claro, teño que dicirlle, chamar ao presidente da Xunta ou a Paula Bouzós, pero o veciño non está para isto. O veciño non está para andar en estas liortas de quen ten obligación. E ao final temos que ir a limpiar e temos que ir a facer o que temos que facer. E hai que ter un pouco de respeto institucional, porque todos cobramos do mismo, do público, e temos as actas, e aquí estamos todos de prestado. Estamos todos de prestado. Ostentamos un cargo, vostede un e eu outro, e o presidente outro por representación da ciudadanía. E non se pode andar con alevosía e nocturnidade en estas cousas. E eu, calquera que me coñece, son crítico cos meus e co que non son os meus. Sempre digo o mismo, a política non pode haber estas faltas de respeto institucional e de lealtade, porque estamos todos para solucionar os problemas. E digo eu a vostede, pude aproveitar a visita do presidente da Diputación, de paso que foi a Morgadáns. Imagínome que vostede, como representante deste Concello, pararía en Chaín a enseñarlle as beirarrúas que están sin facer. Que viu aquí con mocións, incluso enseñoullas, non? Sí. Está informado, verdad? Entonces, enseñaría as beirarrúas moi bien, está informado, moi bien. Enseñaría as beirarrúas que queremos desde o pabellón de deportes hasta os portelos en Vilaza, por onde vostede subía cando era nova, e o Alcamín. Tamén queremos beirarrúas e unha senda. Enseñaría yo tamén, non? Enseñaríalle que a carretera de Clemente hai que por valos de velocidade facer unha senda peonil que está o proxecto feito
e que se iba a firmar o convenio que levan ustedes parando por interés partidista, porque non queren darme ese convenio para que eu non salga, que leva o saneamiento, ademais, desde a depuradora aos barrios de Donas, e que o está parado, entre outras cousas, porque usted fai todo o posible por paralo, hasta dentro de ano e medio, hasta dentro de ano e medio a ver se de carambola sale alcalde. Pero me alegro, ese sí, miento, sí, usted teno parado, e como son acusaciones que son realidades, lo tiene parado el Partido Popular en la Diputación. Lo tiene parado, mire, espere, después me contesta, lo tiene parado desde hace años el Partido Popular de la Diputación porque no le da la gana de firmar un convenio de colaboración 80-20 con el Concello de Gondomar para arreglar la carretera, acabar el alumbrado, poner una senda peonil y llevar el saneamiento desde la depuradora a esos barrios. Vale, lo tienen parado mañana mismo e eu levo esperando que me reciba o presidente 3 anos, e levo esperando, sí, por ese tema, e llevo esperando uno casi para que me reciba a alcaldesa de Fornelos, que é a responsable dese tema. E non se va a firmar porque non le interesa al Partido Popular darme ni unha gota de oxígeno facendo unha senda, alumbrado e tal, en unha carretera que es de la Diputación, e non quieren. Pero bueno, sabe, solo me queda unha cousa que me complace un montón, e iso a verdade me tranquiliza, que vostede saliu ali a pé de calle ca concelleira de Donas e con un papel así, que non sei o que puña, dicindo la obra del convenio este e tal está garantizada para Gondomar. Eso está de hemeroteca, saíron vostedes as dúas. Creo que non vai a quedar ben, creo que non van a facer, que dai pouco. Espero que en calquer momento o presidente ou quien lle corresponda chame ao Concello e chame ao alcalde para firmar ese convenio de colaboración para facer ese vial, senda peonil, alumeado e saneamiento para a parroquia de Donas, que está parado desde hai moito tempo. Si quere, fago eu o proxecto. Asumimos nos o proxecto, xa eu tiño dito. E iso é onde ten que vir vostede co presidente da Diputación. Ten que vir a enseñarlle as carreteras que están mal, as aceras que non se fan, e moitas máis cousas, e pedirlle algo. Ahora, non queda moi ben vir en coche oficial con todos os chalecos amarillos entrando por Chenlo, que é o mismo que entrar por a porta de atrás en Gondomar, parar a sacar unha foto, vender de que la Diputación es buenísima porque colabora con el Concello de Gondomar y le va a hacer un muro de 85.000 euros de pedra a los vecinos, sin avisar ao Concello para nada, sin falar cos veciños para nada, e de aí nos vamos a outro sitio. Hombre, do presidente da Diputación espero eso e moito máis, pero de vostede non o esperaba, por lo menos pensei que iba a esperar un pouco máis en entrar en ese xogo político. Entonces, sei a segunda vez que o fai. A última vez viu vostede acompañada por un diputado na Diputación a facer unha visita institucional, é dicir, a vender, a sacar unha foto de que lle habían dado unha subvención a mulleres rurais a un edificio público municipal de todos os gondomareños sin avisar ao alcalde. Iso é unha falta de respeto total. E que o fago diputado de Vilanova podo permitirlo. Bueno, permitirlo non, tuvo suerte. Xa yo dixen, se me dera tempo a cerrarlle a porta e naos estaba dentro. Así de claro. Pero vostede é concelleira aquí. Se está da Diputación é por a acta de concelleira que ten. Así que empeza a respetar a esta institución e a este plenario e deixar de entrar do xogo de deslealtades con esta corporación. Porque o Concello de Gondomar é o primeiro, e se alguén da fora que teña un cargo público ou que sexa ven a Gondomar e a unhas instalacións municipales que ten que saber como mínimo de que se vai a entrar, de que se vai a visitar, que se vai a facer unha visita institucional aí, é o rexidor deste Concello. E vostede xa é a terceira vez por o menos que o fai, porque ven a cabeza agora xa o fixo en unha ocasión cando foi o pabellón de Donas, que a secretaria xeral da Xunta
a criticar o mal estado das instalacións deportivas do pabellón municipal. Bueno, xa non lle digo en outros sitios, en educación, porque en educación digamos que teñen máis cancha para que poida ir o delegado a facer a foto, esperar a que nos marchemos, despois volver a sacar a foto e facer un pincho cando non estamos. Un pinchito de cafecito. Pero bueno, eso xa... Sí, no, es que, bueno, Ferreira cando dice las cosas, señor Bouzós, xa levo aquí tempo. Mire, corrixa esa mala conducta, non entre en ese xogo. Traballe por Gondomar. Sí, indicado, sí. Sí. Eu tendrei moitos defectos, pero Gondomar é o primeiro. Si, teño bastantes, señor Fernández e señora Bouzós, teño bastantes, pero non debo ter máis que vostedes. Non debo ter máis que vostedes cando eu son un alcalde, vostedes non. E cando eu son un alcalde, elevo 11 anos. Algo falla. Ou están equivocados os veciños de Gondomar que non saben escoller, ou están equivocados ustedes que non saben valorar os veciños de Gondomar. Eu quedome ca última. Gracias. Y usted siempre es estupendo, maravilloso, menos mal que va a hablar el más indicado de respeto institucional hacia la corporación de este Concello de Gondomar. Primera anotación. Ayer lo que se fue a ver fue cómo evolucionaban y ante todo las obras de ese derrumbe, efectivamente, donde la carretera es de la Diputación. É como van, ben? Sinceramente, señor Ferreira, como presidente de la Diputación me pareció fenomenal que pudiese venir a ver un problema que había en una parroquia de Gondomar, ver cómo estaba esa obra y ante todo decir, les parecerá caro o no, ustedes sabrán la inversión que se hizo que se está haciendo en eso para poder facilitar ese muro de contención. Me está diciendo usted que yo ya he ido a varias cosas con distintos representantes de los gobiernos, Junta y Diputación, a distintas instalaciones municipales. Y después por encima nos hacemos el aperitivo, el pincho. Joder, me parece, en ese pincho, qué pena que no estuviera usted, porque me gustaría saber cuáles. Sí, es cierto, en donde usted se le ha invitado a por encima, sin ir más lejos, con educación, con el jefe territorial, a Vincios, donde usted se le invita también y ha ido y ha vendido algo donde ni siquiera ha invertido un duro y ha invertido la Consellería y ha invertido la Comunidad de Montes de Vincios y con la misma... Ahí no, señor Ferreira, ahí no, señor Ferreira. Por eso le digo, no hable de respeto, avancemos y está claro, señor Ferreira, está claro que desde luego el Partido Popular, desde luego esta que le habla, Paula Bouzós, siempre ha defenderá los intereses de los vecinos de Gondomar. No por ello voy a defender los intereses del señor Ferreira. Lo que está claro, los votantes y los ciudadanos de Gondomar son ellos los que eligen para bien o para mal, acertada o no. Podrá usted estar equivocado o estarlo nosotros. De todo se aprende y si eso se valorará y más dentro de un año y medio, señor Ferreira. Lo que sí está claro para usted, lo que es falta de respeto, aplíqueselo. Porque aquí nadie falta de respeto. Efectivamente, se hablaron las aceras de Chaín, cosa que ustedes no fueron capaces de sacar en 8 años. Se ha comentado también las aceras de Villaza. Y por encima, señor Ferreira, para recordarle, lo que es de la avenida de Clemente, lo que se le ha dicho es porque usted en ese proyecto que han hecho no entraba el saneamiento. Y nosotros hemos pedido que se modificase ese proyecto para que se metiese el saneamiento. El saneamiento, señor Ferreira, no lleva
3 años llevan ustedes en la Diputación. Seguramente. A lo que voy, nosotros lo que dijimos lo seguimos manteniendo. Vamos a defender que ese proyecto se haga con saneamiento y con todas las condiciones que correspondan. No se preocupe, señor Ferreira. Si llevan 3 años. Que se va a hacer. No, 3 años. Sí. ¿No llevan 3 años en la Diputación? Lo sabe. Ahora, no se preocupe, que eso esperemos que en la mayor brevedad posible por lo menos se puedan sentar a hacer un proyecto acorde para poder hacer esos beneficios y poder firmar ese convenio. Ten por seguro que se va a hacer esa obra. Por eso de eso me voy a encargar yo también. No se preocupe, señor. Es lo bueno, que tanto este gobierno como la parte del Partido esa obra Popular ya la tengo, mira, esa obra se va a hacer. Y ya sé yo cómo se va a hacer esa obra. Hombre, claro que sí. Tú tranquila. Bueno, pues algunhas veces vos decía eu, non vos fiedes, que todos non somos tan parvos, e saliu vos mal. Eu vou que pagar 1.000 euros, muitas veces, de costas. Señor Ferreira, non pasa nada. Ahora tamén yo adianto, eu son moi de adiantar. Sí que se va a hacer. E claro que sí. Pero se vai a facer... Se va a hacer, claro que se va a hacer. Sí, pero se va a hacer no por usted. Ah, por usted. No. No, se va a hacer por la Diputación. No, se va a hacer por la Diputación, pero non porque vostede queira facela. Claro. Vais a facer a pesar de que vostede non quere que se faga. Ay, Dios mío, de verdad. E se va a hacer por outro mecanismo. Sí, claro que sí. Ya verá. Sí, señor Ferreira. La cuestión es hacerla. Venga. Donde nosotros estamos a favor de que se haga esa obra, esa es la diferencia. Aquí estamos con la moción de los vecinos de Portavedra y solamente pido eso, el voto a favor para poder mejorarle estas vías que tanto necesitan. Gracias. Muchas gracias. Bueno, pues entonces nada, votamos. Votos a favor de esta moción. Queda aprobada. Pasamos a... Bueno, la moción número 12 se retira, entiendo. Y la moción número 13 es de PNG. Y ten a palabra a señora Rodríguez. Ben, bo día de novo. Esta moción chamase pola transparencia respecto do concerto co Hospital Povisa e pola inscripción da poboación que atende este hospital, o Sistema Público Sanitario Galego. Inicialmente o BNG tiña presentado unha moción que era a de Sanidade Pública, que, claro, era para facer un chamamento, se había un acordo da corporación a poboación de Gondomar para asistencia á manifestación do pasado día 1. Obviamente, unha vez pasada a manifestación non tiña sentido e por eso, bueno, pues, o BNG optou por presentar unha moción que ten moito que ver coa sanidade pública e en caso concreto co hospital o que está adscrita a poboación do Concello de Gondomar, non obrigada, porque se pode pedir cambio de hospital. De feito, eu mesma, por exemplo, xa son adscrita ao Álvaro Cunqueiro. En calquera caso, recentemente salían unhas declaracións de o que lle chaman CEO de a empresa Rivera Salud, que nun hospital de Torrejón e instaba ao persoal a aumentar as listas de agarda, rexeitar pacientes, evitar procedimentos menos rendíveis para xerar 4 ou 5 millóns de euros de beneficio. Isto que parece así bastante escandaloso non é un incidente illado, sino que é unha demostración palpable do risco que é entregarlle os servizos públicos a empresas privadas cando o seu objetivo é gañar cartos. Ese grupo é o mesmo que ten como propiedade Povisa, que o Sergas ten un contrato millonario. Un deles foi asinado hai menos dun ano por un importe de case 100 millóns de euros anuais para atender a poboación da área sanitaria de Vigo, que ten en concreto os concellos de Cangas, Moaña, Baiona, Nigrán, Gondomar e unha parte do Concello de Vigo, e que tamén reúne a 1.400 profesionais. A área sanitaria é o maior exponente da política sanitaria do Partido Popular na Xunta. Todas as decisións tomadas polo PP na Xunta con respecto a esta área sanitaria foron na dirección de condicionala para garantir a súa dependencia da sanidade privada. O primeiro asalto foi a construción do Álvaro Cunqueiro, multiplicando o orzamento con 400 millóns de euros de máis, que fan para facer un hospital máis pequeno, con menos servicios, en máis dunha multinacional hasta o 2035. E os concertos co Hospital Povisa son outra das patas desa estrategia. O Sergas segue mantendo ese hospital, o concerto máis caro non da sanidade galega, senón de todo o Estado español.
polo cal pola prestación dos servizos de asistencia hospitalaria a eses concellos dos que antes citei. Cando Silveira, o anterior propietario, vendeu este hospital a multinacional de Estados Unidos Centene por un precio de ganga, o PP, por máis que o BNG así o instou, non o mercou para facelo público, nin tampouco cando esa multinacional a vende a súa vez a outra, a francesa Vivalto Santé, que na que está agora. Fai casi un ano, fai ese contrato, 97,5 millóns de euros anuais, unha duración de 2 anos, e a día de hoxe ainda non coñecemos o contido do contrato, que supón nada máis nada menos que un incremento do 16%, perdón, un aumento de máis do 16% para menos poboación atendida e por menos prestacións. Povisa é ese saco sen fondo, sen ningunha transparencia, con incrementos para engordar a conta de resultados dunha multinacional e non para mellorar a calidade de vida desta área sanitaria. O PP leva 17 anos aplicando este tipo de política neoliberal, fundamentalmente na área sanitaria de Vigo, e os resultados están á vista. A atención sanitaria nesta área é das peores da Galiza, empeorando cada ano, 73.700 persoas en lista de agarda hospitalaria. E a veciñanza de Gondomar, que está escrita, estamos a ese hospital, temos dereito a saber como se gastan eses cartos. Por eso pedimos nesta moción instar ao Goberno da Xunta a rematar coa opacidade e facer público de inmediato o contrato que está asinado con Ribera Povisa, realizar unha auditoría para determinar se están a realizar as mesmas prácticas en Povisa que instaba o CEO de Ribera Povisa no Hospital de Torrejón, e que esa auditoría nos fale, por exemplo, de cal é o ratio profesionais doentes, profesionais en servicios de planta, mobilidade horaria e servicios, é dicir, política laboral, información desagregada do gasto que destina a atender os doentes públicos e os privados, cal é a totalidade dos recursos públicos destinados ao Hospital Povisa tanto para a atención da poboación de sanidade pública suscrita ao mesmo e cales aqueles que non o son, práctica de traer profesionais sin vinculación laboral e logo que se vayan, garantir que a unidade de supervisión e control que forma parte do convenio dese concerto execute realmente e faga esa vixiancia e poñer en marcha as actuacións necesarias para ascribir a poboación á sanidade pública e comprar ese hospital para o público. E nada máis, gracias. Gracias. Alguén pide a palabra? Prepárate. Ten a palabra, señora. Gracias, alcalde. Sí, es cierto, señora Rodríguez, que esta moción viene a demostrar un poco la desactualización y la mentalidad un poco madrileña por lo que viene esta moción, porque si no recuerdo mal, esto viene todo por lo que describen que pasó ya hace meses, exactamente en un hospital de Ribera de Povisa, de la marca de Povisa, pero para nada tiene que ver con lo que está y tenemos la calidad de contratación aquí en Galicia. Entendemos la preocupación, pero lo que no es aceptable es cometer una polémica ajena en una campaña de insinuaciones sobre la insistencia que se presta en Vigo. Ante todo la asistencia sanitaria, ¿no? Y menos aún hablando de un servicio que atiende a vecinos de nuestro ayuntamiento, porque frente al relato de la opacidad hay datos y hay mecanismos que lo desmontan, y frente al no se sabe hay documentación publicada y un modelo contractual pensado precisamente para garantizar el control público y la calidad asistencial. Primero, sobre la suspensión, sobre la supuesta, ante todo, que ustedes acusan de la opacidad del contrato. El procedimiento empleado es el negociado por exclusividad, al amparo del artículo 168 de la Ley de Contratos del Sector Público, que es en el encaje jurídico cuando no existe un operador que puede prestar esa asistencia en las condiciones requeridas. No voy a seguir para ir a puntualizar los distintos puntos que ustedes plasman aquí. Segundo punto, la gran diferencia del nuevo modelo es que no se paga por cápita, sino que se paga por actividad real.
Es decir, se mudó el concierto antiguo a un contrato de servicios en que la Xunta de Galicia solo paga por los procedimientos realizados, con un pago basado en los procesos efectivos y hechos. Y además alinea con las recomendaciones del Consejo de Cuentas. No es que la Xunta se lo haya quitado de la manga, está consensuado y recogido en el Consejo de Cuentas. Si alguien pretende insinuar que aquí hay incentivos, que eso es lo que me parece preocupante, para disminuir la actividad y aumentar las listas de esperas, sí me parece preocupante porque es meter un poco, sobre todo, a los profesionales del sector de la medicina, no a una empresa privada. Tercero, si existe una unidad de supervisión y control desde el día 1. La moción pide garantizar que esa unidad vigente rateos, recursos y cumplimientos del contrato, pero esa garantía ya está incorporada en el contrato. La unidad está constituida desde el primer día con empleados públicos para comprobar deberes contractuales y asegurar que la asistencia de Povisa se preste con las mismas garantías que con los servicios del Sergas. Por lo tanto, la pregunta responsable no es ¿hay control? Porque el control sí existe, señora Rodríguez. La pregunta, si quizás deberíamos de hacernos, es ¿hay confianza en la supervisión pública o no? O por el contrario, ¿queremos sembrar sospechas sobre los profesionales y pacientes sin aportar pruebas? El nuevo contrato trae mejoras concretas para los pacientes y para el sistema público. Un ejemplo es la integración del ANUS 5 para los pacientes de Povisa. Se inició ya, esta incorporación ya es histórica y entre todos se está iniciando para las clínicas electrónicas del Sergas Hospital y Urgencias. Es un servicio que, como bien saben, está dando muy buenos resultados y donde se está ampliando y manteniendo por el departamento y la empresa de Povisa. También hay deberes y materias laborales y de inversión. La moción afirma que los incrementos engordan la cuenta de resultados y lo mejoran en condiciones laborales, pero en el nuevo contrato se establecen deberes exigibles, aplicar los incrementos retributivos pactados en el convenio con una subida de un 3% en el 2025 y además invertir un 3% del importe anual del contrato en obras o equipación. De la adquisición de toda la población a un hospital público y la compra de Povisa, sinceramente, señora Rodríguez, no es nada factible. La moción llega a decir y a pedir esta dotación de infraestructuras públicas para que las 600 personas del área sanitaria de Povisa sean atendidas en un hospital público, incluyendo la adquisición que llevan años del hospital de Povisa. La población, como bien saben, puede elegir y es libre, y a partir de abril se vuelve a abrir otra vez el plazo, de poder elegir el hospital que consideren y que les venga tanto mejor o que ellos decidan. Son libres de poder decir o Povisa o el Cunqueiro o el Mensueiro para poder ser atendidos. Ni un hospital público ni privado son los que deciden sobre los pacientes y tienen esa libertad de poder decir. Y hay muchos pacientes que sí quieren seguir teniendo la atención en Povisa. Y así podemos seguir con un mogollón de etcéteras. Aquí lo que se trae es una moción que viene de un comentario de un hospital madrileño, efectivamente de la rama de Povisa, de Rivera Salud, y lo que sí no se puede plasmar a la funcionalidad del hospital de Povisa Vigo, Sergas, porque no tiene nada que ver cuando aquí hay unas garantías donde también el contrato es público y está funcionando correctamente. ¿Qué se puede mejorar? Efectivamente, pero sigo insistiendo, el ciudadano es libre de poder decidir en qué hospital es atendido. Gracias. Gracias, señora Bouzós. Paso. Sí, deixelle 4 minutos porque cada vez que fala nós subimos. Sí. A ver, eu entendo que rapou, quedou. Sinto. Ahora eu sei que non ten discurso porque non é capaz de quedou a banear. Así que prepárate. Alguén máis pide a palabra?
nadie máis, non? Eu non vou a pedir, vas a falar ti por nombre de nós todos, que chega. Sí, pida. Ai, nos vamos a votar a favor, obviamente. Ten a palabra. A ver, lembralle que, por exemplo, o ano pasado, a unidade de queimados que estaba en Povisa deixou de estar, logo nos facían ir a Coruña, agora dicen que neste primeiro trimestre vai a estar no Cunqueiro, pero xa non vai a estar en Povisa, co cal menos prestacións. Povisa, sí. Incrementouse o concerto, sí. Solo un exemplo. Con eso hai varios, pero con ese se lle debería valer. En todo caso, é opacidade e ocultación sistemática, porque por máis que se lle pide, as información o que poña nas páxinas oficiais é como das listas de agarda, que vostede sabe que non son, ni están todos os que son, ni son todos os que están, creo que é así o refrán, non? E porque se un goberno que non ten nada a ocultar se nega sistemáticamente a que se saiba o contido do contrato, porque non se trata do que publica, se trata do contido do contrato, porque deixa a poboación en máis dunha empresa privada que só busca negocio ca saúde, unha empresa que recibe case 100 millóns de euros de orzamento da Xunta, por tanto, de todos e todas, e que supón o 80% do volume de negocio de Povisa. O 80% desa multinacional, dese fondo buitre, como lle queira chamar, o 80% do seu volume de negocio sae do diñeiro da sanidade pública. Eso é así, e non hai nada que o contradiga. E agora deixeme que lle vou refrescar a memoria. No 2019, o BNG levou ao Parlamento a denuncia que existía unha comunicación da empresa Povisa na que referenciaba como parte dos obxectivos que mandaban a todos os traballadores, que se marcaba reducir todas as actuacións, consultas, probas, intervencións en pacientes do Sergas que non lles aporten ningún valor engadido, claro, economía pura e dura, capitalismo, e aproveitar esa liberación de recursos para mellorar cada vez máis o noso tempo de resposta a pacientes privados. Tal cual lo de Ribera Povisa, lo de Torrejón de Ardoz, que vostede decía que iba para Madrid, era simplemente para darlle un poquinho, a ver si non entraba o trapo, pero entrou. Es que non está en Povisa, é que o primeiro foi Vigo, o primeiro é Povisa, non só Madrid. Nos sona todo eso ao CEO de Torrejón, que ven a ser o mesmo CEO que o de Povisa, e, por tanto, aí están os datos. En todo caso, o Consello de Contas a veces chega tarde, pero a veces incluso nos dá razón, como esa inflamento do que se gastou no Hospital de Cunqueiro, que foi o propio Tribunal de Contas que dixo que costou 450 millóns máis do que estaba proxectado, con moitas menos prestacións. Xa lle falei da unidade de queimados, e está claro que non quere que os veciños e veciñas da área sanitaria, por tanto de Gondomar, coñezamos o que ocorre. Vostede falou de operador, e que cando se fala de operador se está falando de economía, un operador económico, claro, esa é a linguaxe que vostedes utilizan para falar da sanidade pública. É bastante clarificador. E por eso nos traemos aquí esta moción para exixirlle ao PP que se coñezan os detalles do contrato e que se faga unha auditoría para si efectivamente en Povisa se está a facer o que decía este CEO o que estuvera naquela no 2019, que é o mesmo que dice hoxe o que está agora en Ribera Saúde. Sí? O PP votou en contra naquel momento, no 2019, de fiscalizar como se gastan eses cartos, non queren que se saiba como se destinan os cartos da sanidade pública á privada e, por tanto, nos ofrecen unha sanidade de máis, non só nos dan datos, sino que nos ofrece unha sanidade pública depauperada, precisamente porque se infla a sanidade privada. Eu creo que está todo claro, clarísimo, e non hai outra petición de que se vote a prol da moción, obviamente. Grazas, señora Rodríguez. Non sei se vai a utilizar os 2 minutos, si está por... Non vai a intervir de novo o Partido Popular? Non, eu... Non, pregunto. Eu, claro. Sí, vale, pues pida pulse para darlle a palabra. Gracias, alcalde. Espera, ahora. Tarda. Gracias, ten a palabra. Gracias, alcalde.
desde luego, desde el Partido Popular sí hay un apoyo total a la seguridad social, señora Rodríguez. Pero lo que trae aquí un poco en esta moción, y es lo que nosotros por encima estamos defendiendo, que no hay que malinformar. Ustedes están diciendo que dejen un acuerdo público, está hecho público. Si consideran de que no está ese acuerdo que ustedes dicen tan público, ya saben dónde tienen que ir, denunciarlo. Aquí los ciudadanos de Gondomar, que está diciendo usted que el Partido Popular no defiende, están asistidos por una seguridad social arropada por Sergas, sea Povisa, sea Cunqueiro, sea Mensueiro, donde siempre se da la alternativa para poder decidir, y aparte de eso, si no hay una especialidad en uno de los hospitales, siempre se deriva al otro. No quedan abandonados, que es usted un poco lo que está intentando informar a los ciudadanos de Gondomar. Están totalmente asistidos. Sobre la unidad de quemados, señora Rodríguez, efectivamente, era Povisa, se pasó a Coruña y se estuvo luchando para poder volverla a traerla aquí. Está en el Cunqueiro. ¿Qué problema hay? ¿Que está diciendo que los ciudadanos de Gondomar no están para poder ir a esas consultas? Mentira, porque si el especialista considera y hay cualquier cosa, los ciudadanos de Gondomar están totalmente cubiertos, señora Rodríguez. Esté en el hospital que esté. Y eso es lo que no se puede decir. Con la misma, el voto del Partido Popular va a ser en contra, porque aquí lo que se está trayendo es un criterio político. Ustedes tienen el suyo y efectivamente nosotros tenemos el nuestro, pero aún así seguiremos defendiendo los intereses de los ciudadanos de Gondomar y de toda Galicia. Muchísimas gracias. Gracias. Digo eu, están falando do sistema público sanitario galego de saúde ou da seguridade social? Porque que a seguridade social depende do Estado, digo eu. Pero bueno, por porlle así unha brincalleira o tema, non? Estou de acordo que a Xunta este apoiando a seguridade social e o Estado, Vale, ten a palabra, señora Rodríguez, para notar. Unha das cosas que pedía esa auditoría dixera si efectivamente que pasa con esos profesionais que veñen de fora, por exemplo, pues de Valencia, creo que veñen especialistas en dermatoloxía para vir aquí a atender e logo se van como si foran así pasantes de ocasión, ¿no? Esa é unha das cosas que pedimos e está ocurrindo, vostede o sabe. E logo dice vostede que estivo luchando o Sergas, a Xunta, o Goberno estivo luchando para que a unidade de queimados volva para aquí, luchando contra quen? Contra si mesmo, porque a unidade de queimados se foi de Povisa porque o Sergas decide que se vaya. O Sergas non é os profesionais da sanidade, o Sergas é a dirección do Partido Popular, que é o Goberno neste momento, que efectivamente teñen unha concepción política diferente da miña, evidentemente da do BNG, claro, vostedes teñen a concepción de que canto máis negocio lle demos a privada, mellor, porque son os nosos e, por tanto, temos que intentar favorecer eso, porque vostedes están ao servicio deso, de que medre a empresa privada e que a pública enfraqueza. E así o fan na sanidade, fano no ensino, fano nos servicios sociais. Cantas, por exemplo, cantas residencias ten construído a Xunta? Cantas? En Gondomar hai algunha? Que pasa coas persoas da dependencia? Todo eso que está en mans desas empresas privadas, que logo xa sabemos o que fan aquí e en Madrid tamén, por certo, e bastante, pero bueno, quero dicir, é a política do Partido Popular, a súa política de neoliberalismo, de política de economía capitalista, que está por... Non fan así, a ver, o Partido Popular ten unha definición, e vostedes non son hermanitas de la caridade, nin socialistas non. Por tanto, bueno, non nos pode convencer de que a súa política estea para servir nin aos cidadáns da área sanitaria, dende logo tampouco aos veciños e veciñas de Gondomar, por moito que quede bonito decilo, nada máis. Gracias. Bueno, pechamos entonces o debate. Votos a favor da moción. Abstencións.
Non se máster. En contra? Porque miro por aí caras de abstención, Bueno, pasamos á seguinte moción, que tamén é do BNG, para pôr en marcha un servicio de baleirado de fosas sépticas e desenvolvemento da normativa de aplicación á rede de sumidoiros. Ten a palabra a señora Rodríguez. Vale, bueno, como xa decía o ano pasado, creo, o anterior, o BNG iba a ser reiterativo nesta materia e, por tanto, é o primeiro pleno do ano, dixemos o mesmo en febreiro do ano pasado, por certo, xa nos comimos un pleno, outra vez trae a este plenario e o faremos as veces que consideremos oportuno, porque non serán suficientes, seguro, para que cambie a folla de ruta deste goberno, e é unha moción relativa a falla de saneamento e a posta en marcha dun servicio que podría paliar a situación que están vivindo bastantes veciños e veciñas do noso concello, porque o servicio de evacuación e tratamento de augas residuais é un servizo básico de competencia municipal e de obrigado cumprimento. E Gondomar ten unha grave carencia, máis de 3.000 vivendas sin conexión a esa rede de sumidoiros. Antes falaba, por exemplo, falando dun camiño aí, estaban falando dunha zona que precisamente non hai saneamento e lle queda a rede a non sei cuantos kilómetros. Ben, sabemos no BNG que non é fácil dar saneamento, que é custoso, pero en todo caso hai que ter unha política proactiva para dar saneamento, que non pode ser que en 10 anos prácticamente novo saneamento non se fixera nada e que os proxectos que están pensados para facelo, por exemplo, os que vincularon á contratación do servizo privatizado de auga e saneamento, van dar escasamente 100 ou 150 conexións novas ao saneamento. Por tanto, realmente o problema non se vai resolver co que de momento o goberno puso sobre a mesa. E levan vostedes máis de 10 anos xa no goberno, por tanto, é unha deriva, é unha tendencia a non atender a prioridade dun servicio como este, que ademais é un servicio que non só é malo, ou que falten non é só malo para as persoas que non o teñen, sino que é un claro problema de saúde pública, porque as filtracións dos pozos negros e fosas sépticas que a veciñanza que non ten saneamento debe dotarse, pois provocan as filtracións contaminación de terras, de acuíferos, inutilizan pozos de auga, fontes que crean a súa vez outro problema para persoas que non teñen un servicio municipal de suministro de agua, tampouco teñen a posibilidade de bebela, porque ás veces a contaminación pode ser mala para a súa saúde e, por tanto, temos un peixe que se morde a cola. Un servicio que podría paliar isto é o servicio de baleirado de fosas sépticas, que xa temos dito, hai en outros concellos máis pequenos, máis grandes, medianos, iguales de tamaño que Gondomar, que está funcionando, que lle resolve o problema a veciñanza, porque, entre outras cousas, facilita a xestión e tamén lle reduce o custe, porque agora mesmo, co que se paga agora mesmo, as persoas que temos saneamento, a unha persona que ten unha fosa séptica, baleirala lle costa polo menos 5 veces máis anualmente. Entón, claro, están en clara desventaxa e, dende logo, están con un agravio comparativo con respecto ás persoas que sí temos o servicio de saneamento. Ademais, agora mesmo está en prazo para presentar proxectos o plan máis provincia da Deputación, ese plan de obras e servicios o que a Deputación está obrigada, por certo, a ver que non poña logo o Partido Popular que veña a decir que son los que nos facilitan las cosas. Non, non. A obriga de todos os gobernos da Deputación é poñer fondos a disposición dos concellos menores de 50.000 habitantes, sobre todo para que poidan todos os veciños e veciñas dispoñer dos mesmos servizos en igualdade de condicións, vivan donde vivan. E iso está sempre no preámbulo, nesa parte primeira das bases antes do plan concellos e agora do plan máis provincia, pero logo os concellos ás veces fan caso omiso de esa recomendación, porque claro, a Deputación pon a disposición de dinheiro, pero son os concellos os que deciden en que se gasta. Por tanto, nós o que decimos é que o Concello de Gondomar priorice aquela necesidade maior de servicios, que é o que o plan de obras e servicios di que financia,
para este Concello que o que máis escasea, que é, sobre todo, o do saneamento. E por eso pedimos acordos, poñer en marcha o servizo de baleirado e para eso desenvolver previamente seguramente a normativa para que se poida poñer en marcha. Vostedes a diso aquí fai un ano polo menos que xa estaban en elo, pero a ver, ainda non chegou vose tanto, hasta presentamos un modelo de servizo de baleirado copiado de outros sitios para que tuveran máis fácil, e nin con esa, señor alcalde, non hai vontade política, o mesmo que lle decía o Partido Popular na sanidade. Eu digo a vostede, non hai vontade política de resolver este problema ou de polo menos facilitarlle a vida ás persoas. E tamén investir a maioría, xa non poñemos todo, xa non poñemos canto, a maioría da liña 1 do Plan máis provincia para saneamento novo. Nada máis e moito. Gracias. Vamos a ver como afrontamos isto desde a cordialidade. Chimbón. Vamos a ver. Eu isto do saneamento, dos servicios básicos e tal, xa o teño dito moitas veces. Comparto con vostedes o fondo, non moito as modos e as formas, pero é o que temos, non? A ver, eu sei que o saneamento é un tema complexo, e vostedes tamén o saben. Tampouco podemos admitir de que non fixéramos nada, porque tampouco é verdad. Entonces eu moitas veces volvo a recordar, non? Pois temos que pensar que todo o casco urbano de Gondomar se repuxo a separativa de pluviales e saneamento. Está aí, se gastou pasta en eso. O CDL. Despois temos, por exemplo, temas que se fixeran, ven a miña cabeza anotando aquí, Fontela, o saneamento de Fontela, o da Pedra, o do Lousado, o Carrasquedo da Baixo, Rochela, Rapadouro, Fonte, Zapa, Chaín, ao lado da iglesia, a pasaxe. Canto se está costando a pasaxe nos tetos saneamento? Sabe o problema máis grande que hai en Gondomar é a pasaxe? O Cristo que temos aí montado, vai quedar solventado. Traballamos en tema de aguas, reposición da rede, aparte do casco urbano todo, Texosa, Fontán, Campo das Vestas. Todo eso, está Campo das Vestas, está facendo a obra, xa está recepcionado. Outro día traían vostedes unha moción, nos dicíamos que iso xa estaba feito, e xa empezaron a obra, está recepcionada, están ca obra, para cambiar toda a tubería. Despois se fará o asfaltado. Se digitalizou todos os bombeos, se puxo teleasistencia, se gastou un montón de cartos en todo isto, se modernizou todo o servicio e tal. É verdade que agora, unha das cousas que temos que facer, vostedes saben que cando digo unha cousa anuncio e despois o levo a cabo. Díxeno da basura, que para min foi o día de 10 anos o día máis triste como alcalde, e digo tamén que temos que subir os sumidoiros, porque non podemos pagar por un servicio de sumideiros 25 euros ao ano, cando esos cartos van destinados para saneamento, que só pagar o permiso de Aguas de Galicia para vaciar o Pozo Negro son 55. Pois hai que subilo. Os que teñen saneamento teñen que facer un esforzo, pagar un pouco máis para poder seguir avanzando, e hai que traer esa actualización da ordenanza. Claro que levamos feito. Temos enganches moitos durante todo este tempo dados de alta. Tampouco nos podemos quedar que aquilo que dicía o Plan Xeral das 3.000 viviendas. Hai un montón de viviendas e non lles vou a decir como estaba o saneamento en Gondomar, porque o problema do saneamento de Gondomar non é o que facemos, é o traballo que nos dá recuperar e arreglar todo o que hai, porque está feito un Cristo e gastamos os cartos todos en manter o saneamento, levantar tubería, restituir, entrar en carga, o marquina todos os días co camión. Es un despropósito. Ahora, por lo menos, xa temos automatizado todo, unha cousa, outra, se vai avanzando. Claro que hai que facer un esforzo do tema de saneamento, señora Rodríguez, e traballar. Eu o único que lle digo, porque senón mentería, investir a maioría do importe da liña 1 en saneamento. Eu non sei canto é a maioría do importe. A maioría do importe debería ser algo máis da mitad. Mitad mesón. Entonces, ao final temos, o que lle dicía antes, se sabe o ben, 700.000 euros, espere, e outros 700 máis, 1.400.000, máis ou menos, vale? 1.400.000 para gastar. Pero ten que pôr en conta que 3.000 euros vai para a carretera para a senda peonil, carretera de Borreiros e todo eso, para cofinanciar, porque nos dan 900 e a obra sale 1.400.000. Se hai que gastar 400.000 euros aí dunha obra que estaredes todos de acordo que había que facela,
por veciños, a senda peonil, tal, ahora se vai a facer, pero hai unha parte que ten que polo Concello, que, por certo, vamos a cofinanciar cos cartos da Diputación, danos 900, quitamos do plan Concellos, pomos 400, e aí nos queda. Entonces xa estamos falando de 1.100.000, que nos queda para gastar. Vale? No, 1.100.000. Agora, 1.100.000, a ver, nos temos que repartir. E estamos agora con ese proceso, e estamos un pouco do... A ver, por pôr un exemplo, Mañufe, que levamos este ano Mañufe? Bueno, pois Mañufe levamos Texosa, non sei que, tal, a mellor a Mañufe podemos este ano non darlle nada. Podíamos falar, José, pois vamos a levar Chaín. Chaín, pois vamos, é un dos proxectos que se está facendo para levar, é toda a carretera de Pintor, todo ese tramo, hostia, que está fatal, Paraboa e todo eso xa entra do da agua, do saneamiento ca carretera de Paraboa, en Vincios vamos a levar a Atalaya, todo o barrio de Atalaya, por exemplo, que me ven a cabeza. En Vilaza estamos valorando levar tamén unha carretera aí, e entonces empezas a repartir, están cos proxectos, e un son 80, outros son 50, outros son 150, outro tal, Morgadáns, pois vamos a levar tamén un par de carreteras, tiñamos que levar en Prado unha, tiñamos que levar Bouzas outra, tiñamos que levar aquí abaixo a zona de Carballal. Entonces, bueno, en resumen, estamos con todos esos proxectos e vamos a ter 1.100.000 euros. A todo eso hai que pagar o proxecto, que hai que descontalo, a dirección de obra, a coordinación, quédanos moi pouco. Xa me gustaría ter 4 ou 5 millóns, pero temos moi pouquiño, e temos que tomar unha decisión. Eu sempre digo o mismo, procuramos repartir, queríamos facer a fase siguiente das rasas, levamos 3 fases, facer o pequeno hasta chegar ás casas, Mañufa a ver que podemos levar, Donas a ver que podemos levar, e a gran maioría quedan sin levar, e despois hai máis cartos, tal. Entonces, claro, saneamiento, eu procuro meter algo sempre en saneamiento. Agora mesmo empezamos xa co saneamento de Casás en Vincios. Estamos co saneamento de Casás en Vincios, que a recuperación da carretera, estamos co barrio todo de Tumbio a asfaltalo, e en Vincios así fixo a Fragas, así fixo non sei que, Atalaya coinciderás comigo que está feita un Cristo, entón vamos a meter Atalaya, vamos a meter a carretera de Santa Lucía desde a General hasta pasar o cementerio, incluído o colegio, que tamén nos lo piden, cas aguas pluviales, e en Vincios non vai aí nada máis que Atalaya e iso. Pero é que esas dúas obras igual son porque só a de Vincios, a de Santa Lucía son 100.000 euros. Pon Atalaya a 1.070, e despois así, Couso queríamos facer algo, bueno, e que vamos a facer? Saneamiento. Pois estamos valorando meter un saneamiento en este plan Concellos, e estamos... De feito, vamos ir a miralo estes días para facer o proxecto. E diredes vos, e que criterio sigo o alcalde para facer o saneamiento? Ou que, pois, o criterio un pouco que máis ou menos miramos que hai que ir repartindo. Fixemos saneamiento, como dicía antes, en Vincios, en Fontela, en A Pedra, en Lousado. Un saneamiento que queríamos facer este ano, que o tiñamos a parte visto, prometido, é fácil, porque tamén moitas veces combinamos que facer o saneamiento onde a carretera este moi mal, porque se arreglamos a carretera non metemos saneamiento, entonces que nos sirvan as dúas cousas, que a carretera está mal e que este sin saneamiento. Entonces temos unha carretera que é fácil de facer o saneamiento, sin depurador, sin bombeos ni nada, que é por gravedad, que é a de Morgadáns, a de Carballás, toda esa zona que é unha ferradura, entras por un lado, sales por outra. Vamos a ver se facemos o saneamiento de todas esas casas, porque aí hai moitas, e tamén escollemos que a poder ser meter cantas máis casas mellor, porque se vamos a un saneamiento e facemos 3 casas e hai outros sitios onde metemos 20, pois intentaremos ir primeiro a coller as 20. Entonces, casi segurísimo que vamos a meter esa de Morgadáns, esa zona, en este que vai a ser tamén unha obra, o saneamento moi caro. Al faltar iso pode ser a mellor un menor, 50.000 euros, meter saneamentos, te vas a 200 ou 300.000. Acabou o tema. Entonces, é o que hai, a miña intención é seguir. E despois vamos a tamén o adianto. Fíjate que o adianto que queríamos facer, temos un tema en Couso dun grupo de casas determinado que
é moi difícil chegar co saneamiento, porque é un barrio moi localizado en unha esquina, un sitio, e levar o saneamiento ali costa 20 veces máis que facer o saneamiento ali. Entonces nos pensamos, no seu momento, xa estuvemos dando voltas con unha planta de saneamiento para esa zona, estuvemos mirando e valorando con unhas depuradoras con plantas que hai, pero nos lo quitan da cabeza e que non funcionan, e que eso foi un pouco, ademais falei con alcaldes, concretamente con un do BNG, que está comigo de Afegán, o de San Saturnino, que ten unha e tal, e bueno, e concretamente onte saliu unha subvención da Xunta de Galicia, que vamos a facer o proxecto xa, saliu onte, non avisaron ni nada, que curiosamente encaixa ben en eso, que é para facer minis depuradoras. Non a leí moi ben con detenimiento, para sitios moi concretos, pero non poden ser máis de 15 casas. Entonces, non vai a ser que vayamos a... Igual vamos a Couso e hai 16. E temos que deixar unha fora, porque senón nos dan a subvención. Esas son as paradojas das subvencións, non? Podían decir 15, salvo que motivadamente se justifique de que unha vivienda queda fora, que entonces se podrá incluir, non, falanche de 15. Aí non creo que haya moitas máis. E senón, pois habrá que deixar unha fora, despois de cobrar a subvención, conectala. Agora que non me escoita nadie me mira, e xa está. E vamos a meter esa de Couso, vamos a facer esa zona, eso é Fraga, non? Vamos a intentar, porque a solución pasa por eso. Hai zonas concretas que se lle leva dito á Xunta de Galicia, creerme que desde Afegán os alcaldes todos estamos dicindo, o gran problema da Agenda 2030, do medio ambiente, de todo, non é as ventanas de doble cristal, nin é a Opeles, nin é todo eso. Nós o problema que temos é o medio ambiente, o saneamiento, destinen de subvencións para aí, para sanear o subsuelo, para traballar en iso, non me des tanto para envolventes, millóns e millóns, que despois xa non teño edificios para envolver, ou caldeiros para cambiar. E en este caso, pois sacar unha subvención para eso, moi pequeniña, pode pasar que a mellor non dá, porque iso tamén non é que saliu onte, ademais, curiosamente, e teño aí para ver ou non tuve en tempo. Igual nos dan a mitad, quero decir que igual hai que confinanciala con fondos de aquí, ou con fondos propios, se hai remanente, pero, bueno, a idea é esa. E eu digo vos sempre o mismo, e o tema do servicio de baleirado, queremos polo en marcha, por suposto, e traballamos sobre a ordenanza, e temos a ordenanza non é o que nos preocupan os medios humanos. Estamos no proceso de sacar as 2 plazas, aprobamos as bases e demais para 2 condutores, non temos condutores ahora mismo, se jubilaron, hai que sacar as plazas, sale unha plaza de tractorista, unha plaza de condutor, 3 plazas de peóns, unha plaza de auxiliar administrativo e unha de policía, e estamos con todo ese proceso, porque teis un problema de que ahora mismo xa non temos nin xente, un se jubila, outro está de baixa, outro non sei que. Vennos agora unha excavadora tamén nova estes días, a través tamén dos fondos da Diputación, que moitas veces tamén estes fondos hai que dotalos para outra cousa. En este caso gastamos 100.000 euros para comprar unha retro, unha excavadora, para empezar a ver se centralizamos o tema en limpieza de cunetas, co novo condutor, o cazo, a niveladora e tal. Bueno, e de pouco vale que nos poñamos con estos e despois non temos xente que poida andar co tractor, non poida andar ca cisterna e demais. E o faremos, que non é tampouco tan difícil. Sempre os digo que sí. Xa sei que non os vou a convencer. A única solución que ten o saneamiento a todo isto é que o collades vos. E eu fagoche unha invitación, que entres do goberno con dedicación exclusiva e que collas saneamiento. Sí, exclusiva. Non te preocupes. Temos media vacía, que iría non a quere, deixou aí, ou veste con media, ou buscámonos a forma, metes do goberno
daría moito caché ao seu goberno, pero non teño prezo. Eu non vou dicir que non, eu non vou entrar en eso de que non... Eu estou segura que lle darías caché. Estou segura, pero tamén estou segura que te equivocas facendo oposición, porque se queres ser o relevo generacional, que o serás porque o marcho, eu creo que tiñes que... Bueno, a política non é cuestión de ter... No, claro, a política non é cuestión de ter 50 anos, nin 20. A política está... Cantos empezan con 30 e duran 2 telediarios? Isto, hasta que un teña saúde, tira. Pero, claro que facías máis desde dentro que desde fora. Sempre xo dixen, xo direi sempre, e a pesar de que siga eu con maioría absoluta, sempre tendrás a invitación, inda que saque 14, de que formes parte do goberno con unha dedicación exclusiva e te poñas a traballar do que queiras. Sempre xo dixen, elige o que queiras, urbanismo, medio ambiente, todo. O problema non é que me deixe facer o que queira. O problema é que hai cousas que vostede fai coas que eu non estaría de acordo. O cal, casi... Pero, Manuela, pero vamos a ver, analicemos. Si eu... Pero mira, vamos a ver, é un tema semántico. Si eu che deixo facer o que queiras, pero hai cousas que non estás de acordo comigo, pero como che deixo facer o que queiras, farás as que ti queires. Que máis queres? Entonces, cando un dice deixoche facer o que queiras, é que incluso a pesar de que a mí non me gusta o que faz, pero como che deixo facer o que queiras, eu hai cantidad de cousas que fan os concelleiros que non me gustan. Nós vamos a votar a favor, vamos a seguir traballando en isto. Eu non che vou a decir de que vamos a gastar todos os cartos do plan concellos, porque vades a mirar onde os vamos a gastar e vai ser no reparto ecuánime. A mí me gustaría facer Portavedra, me gustaría facer todas... A ver, que alcalde non lle gustaría chegar ás eleccións dentro do ano e medio con unha inversión de 20 millóns de euros en infraestructuras, ou 3? Pois teño que chegar co que hai. E miraremos o remanente, a ver o que dá, para pagar a luz, para pagar o SAF, para pagar non sei que, e a ver se podemos meter por aí 4 camiños máis. Hai que joderse aquí a traballar. Dios, que Manona pida papas e a hostia. Perdón, ten a palabra, veña. Nos vamos, en serio, nos vamos a votar. Sí, podes falar o que nos vamos a votar a favor da moción. Estamos de acordo ca moción e co que pide. Non estou de acordo na forma de reivindicalo, pero me jodo. Non me refiero a esta reivindicación. Pero non, claro, a ver, pero non comparto moitas cousas. Pero con isto sí. E nada máis, verémolo. Eu ojalá tantas cosas nas que discrepa que están nos pero é que é normal, todo, pero bueno, ahora que non nos escoita nadie. Vostede non discrepa co seu marido moitas veces da casa e sin embargo se queren. Mire, vamos a falar de aquí, lo que temos que falar, estamos aquí no cantidad de veces cantidad de veces que a xente ten que tamén cantidad de veces non estamos de acordo con nosos fillos e discutimos. Ten palabra ou non? Si. Hai que facer menos plenos, Vamos. A ver, varias cousas. Primeiro, quero empezar por certo en decir que neste fío de que hai para todos, tamén metimos a emenda aos orzamentos da Xunta para este 2026 para que dotara a Gondomar de unha partida económica para o saneamento. E, por certo, pois igual que as anteriores, tampouco nos fixo caso o goberno da Xunta. E tamén, igual que decía antes que o goberno galego, PP, é opaco para no que ten que ver co concerto de Povisa, o goberno local é opaco a respecto dos datos que ten que ver co saneamento. Opaco, Ferreira. É opaco porque nos levamos desde, non me acordo o ano, pero mellor desde 2019, con unha petición de saber cantas, que non lo digo oficialmente, que se pode, nos remiten a oral, nos remiten a non sei cuantos sitios, pero aínda hoxe non nos deron os datos reais. Saben que o que decimos é verdade porque os cálculos están feitos de forma que ao final os datos hai, mas estaría moi ben que o goberno dera datos oficiais de casas con saneamento, sin saneamento, cantas casas se levan enganchado novo saneamento. Esos datos non os hai. Bueno, digo que non nos los dá oficialmente e por algo será.
O mismo que antes decía que o Partido Popular é opaco, por algo será, pois vostedes tamén. Ben, non me interrumpa, que quero terminar pronto, que hai que rematar este pleno, que se durou demasiado. Como presidente podo contestar. En canto o diñeiro que ven do Plan Concellos ou do que xala do remanente, do que sensa, ás veces, en vez de repartir para todos por igual, para ter a todo o mundo contento, hai que reunir as partes e decidir onde é mellor investir unha cantidade máis grande, porque seguramente abrangaríamos a un servicio mellor e seguramente que somos quen, porque vostede lave a tempo a iso e pa máis, de poñer de acordo as parroquias para que os investimentos o mellor non teña que ser un poquinho para todo o mundo, porque ao final o café para todos suele ser nada de comer para cada quen, non? E logo, por outro lado, servicios básicos é importante, o saneamento novo, porque vostede volve a dicirme todo o que fixo aquí na vila, claro, se levanta unha plaza, ten que repoñer outra vez as tuberías, pero eso non é dar saneamento novo. As casas que non teñen saneamento seguen sen saneamento. A eso nos referimos cando falamos de dar saneamento novo. E hoxe aquí volveuse a falar, digo polo que logo falan aos veciños e veciñas. Hoxe se volveu a falar aquí de prazas, de obras, de outras dotacións. Claro, pero parece que logo para este tema case nada ou nada. Entonces, claro, que non quedes no imaginario da xente, non? Entón, é unha mágoa que o servicio do servicio validado e que non ten condutor e non sei que é unha pena que non o incluíra no contrato da concesión do servicio que quere facer, porque era tan fácil metelo e non quiso porque non se lle ocurriu, porque non está pensando neso, porque non está na súa prioridade. Por iso non a metín. Pero, dito todo isto, e no entanto que hai dese servicio validado, dice vostede, non nos preocupa tanto a ordenanza, pero es que sin ordenanza, xa nos dixo vostede unha vez, e é verdade, non se pode prestar o servicio, vayamos empezando por algo, que a xente, que a veciñanza que non ten saneamento empece a ver que algo se move. Traia vostede dunha vez a aprobación esa ordenanza, algo poñamos en marcha, polo menos que se mire que andamos, porque hasta agora o que se ve é que non é a prioridade, sendo como é un servicio básico de obrigado cumprimento e de competencia municipal, que xa sabemos que o Concello non pode achegar todo o diñeiro que necesitaríamos, pois que se busque onde sea, pero en todo caso que se mova. Eu agradezo, como dixo, que va a votar a favor, o voto a favor, espero que os demais grupos tamén o fagan así, e que isto sirva para que efectivamente o servicio de saneamento poida chegar a todo o mundo e cando menos un servicio alternativo que poida ser o de validado. Nada máis, gracias. Gracias. Mire, vou dicir unha cousa. Estou de acordo co que me di, pero tamén é verdad, nós non é que gastemos café para todos. Intentamos facer unha obra potente en cada sitio e hai parroquias que hai veces quedan fora. De feito, agora en Borreiros vamos a gastar 400.000 euros. En San Cibrán e Donas e tal se meten 300 e pico mil. En A Pedra foi 600.000 euros. Hai obras que hai que por eso para poder facela. Depois hai camiños pequenos que pode repartir 50 aquí, tal, bueno, é o que se vai a facer. Nós procuramos levar, donde facemos un vial novo, se non hai saneamiento, metémolo. Iso en todos. E a mellor, se non temos os carros, por non o facemos. Entón, eu, cando dice de que lle demos os datos, por exemplo, hai casas que aparecen de repente sin saber onde estaban. É verdad. E ven a APLU, e ven o Concello, e tal, entonces digamos que emergen. Despois moitas veces hai cantidad de xente conectada ao saneamento que non o sabemos. Cantidad, porque aquí do seu momento fixeron saneamento e non fixeron un proxecto ni nada. E moitas veces nos enteramos que hai saneamento cando salta, cando hai averías. Tuvemos unha avería moi potente do da Fraga, e averías do carbón, e averías en todos por esos sitios e tal. Entonces vas buscando e estás, que pasa? É verdad que a nova empresa que entre, como leva saneamento, xa do pliego de licitación e das ofertas dicen que unha das cousas que teñen que facer é o censo, o padrón de altas e baixas, de altas, teñen que peinar toda a rede. Entón xa nos van a dar todo por a conta que lle ten. E teñen que facer a revisión de todas as tuberías con cámaras, como está, como non está, facer unha planificación de futuro da inversión, de todo eso e tal. Por eso a mí me urxe tanto de que eu creo que é o importante. Vamos a ter un censo, vamos a ter unha empresa, vamos a ter tal, e por suposto que é unha das cousas que falaremos con eles incluso para mirar a posibilidade do baleirado e todo eso. E dá traballo, pero facía falta pasta.
E a verdad que eu cando miro Xunta de Galicia en Puentareas vai a invertir 11 millóns de euros en saneamiento, digo, bueno, vale, pero sempre dos mesmos concellos, señor Douzós. Vamos a seguir traballando, eu xa me gustaría ter as cousas máis avanzadas, pero eu creo, sinceramente, que o tema de que entre unha empresa de agua e saneamiento, por lo menos, vainos a facer un inventario detallado de toda a rede, as averías, as conexións. Aí o concelleiro, tanto Chamorro como Brais, levan traballado un programa dun GIS que fan eles, e levan pateado todas, levantando arquetas, e descubrindo rede, e é un traballo que sí, que é verdad, que dá moito chollo, pero teño bastante... E agora vamos a sabelo, en breve vamos a saber como está o saneamiento e como está todo eso, porque vai a saltar. Vale, votamos a favor entonces todos. A prol desta moción. Unanimidade a favor. Unanimidade. Bueno, rogos e preguntas. Teñen as preguntas en Gestiona. Unha. Vamos allá. Os plenos, aí me dixeron uno. Bueno, a gran maioría delas están contestadas xa. Vale, damos por concluído o pleno.